Podo falar. Isto, sí, mandaron presentar a dona Rosario Álvarez. Fago con gusto, realmente. Hai que ter en conta que foi unha, igual que os outros dous homenaxeados, alumna miña, cando eu tiña que dar clases de cousas moi raras que non me gustaban nada, pero, en fin, por obriga, tiña que facelo. Charo fixo a tese de licenciatura no ano 74 e xa desde ese momento se viu por onde ia ela continuar os seus estudos de investigación. Era, non sei se coñecía daquela, ela Ramirás, ou a mandaron alá sen saber onde ia, pero o feito é que chegou a Ramirás e fixo a súa tese sobre etnografía e recollida de léxico. Despois xa se entrou dentro do outro sistema da lingua, a tese foi precisamente sobre os pronomes, un estudo de carácter histórico, é dicir que aí vemos xa dous dos camiños por onde se dirixiu na súa investigación. E ten distintas facetas, eu non vou falar, igual que fixo onte Antón, non vou falar aquí das publicacións de Charo, pero teño que recordar as distintas facetas nas que investigou e que investiga. Unha delas é, como xa dixen, o acabo de dicir, o do léxico, despois veu o atlas lingüístico, recollendo os test, recorrendo toda Galicia para recoller a nomenclatura da nosa terra. Despois viñeron xa os estudos sobre outros aspectos da lingua, sempre lle interesou a gramática histórica, interesoulle a gramática actual, de aí distintos estudos que ten sobre a gramática, interesoulle o estudo dos documentos, dos textos das épocas, digamos, oscuras, e de aí está o Corpus Gondomar, que, en colaboración con Ernesto González, interesoulle a gramática contrastiva, de aí os estudos que ten realizado con representantes tamén de Portugal e do Brasil, con quen ten correspondencia, traballa conxuntamente, outros aspectos do cambio lingüístico, en fin, tamén é a directora, a coordinadora do Tesouro do Léxico Patrimonial, Galicia de Portugal, en fin, distintos aspectos que fan dela unha gran investigadora. Pero, aparte de investigadora, de gran investigadora, eu tamén quería resaltar outros aspectos que ten Charo. Un deles é o de xefa, porque realmente, ao longo da súa vida, foi moitas cousas. Foi directora do departamento, directora do instituto, vicerreitora, na academia, onde é académica de número tamén fixo moitas cousas, é directora da gramática. Nese sentido, no Consello da Cultura Galega, que agora é a xefa, unha das máximas figuras que temos en Galicia, entón, ese é un aspecto moi importante tamén que destacar de Charo. E, finalmente, eu teño que destacar outro aspecto, e é o don da palabra. A mí que me gusta terriblemente falar, igual que lle pasa a don Antón, que temos así moitas dificultades para facer discursos, ele é unha gran oradora, sabe falar moi ben, e hoxe vai nos deleitar con ese texto que teñen aí, con ese polos camiños, as palabras, que é un dos temas que ela sempre tratou, o do léxico, e que, como digo, con esa facilidade de palabra que ten, nos vai deleitar. Moitas grazas. Moitas grazas. Xa onte Xavier dixo que quedaba como en suspenso quen eran os presentadores e presentadoras de Nolos Tres. Moitas grazas, porque todos sabedes que eu teño unha devoción por o Ramón e acabo de ver que é mutua. Ben, moitas grazas por estardes aquí. Estamos, como xa se dixo moitas veces, a celebrar medio século, non? Pero eu quería celebrar aquí medio século a andar polas estradas, polos camiños, polos vieiros, polas prazas, atrás das palabras da tribu, das palabras dos nosos devanceiros, das variantes en forma e significado que naceron aquí a colá e que están en transformación continua. En definitiva, de andar atrás do galego dos falantes.
Procuramos esas palabras por medios moi diferentes, en algúns casos aplicando rigoroso método científico, co seu cuestionario e entrevista aberta conducida por especialistas, de acordo co método que todos coñecemos, a través tamén da recolleita que fan asociacións locais ou afeccionados, de persoas defensoras da lingua que están preocupadas pola conservación e a transmisión, a través tamén do ensino, por medio de traballos dos nosos propios alumnos, moitos que estades aquí, colaborastes tamén nesta recolleita, pero facémola tamén a través dos niveis non universitarios de ensino en distintos niveis, facendo que os estudantes sexan tamén axentes a prol da conservación e de ecoloxía lingüísticas, a través de programas e plataformas colaborativas na que convidamos a distintos segmentos sociais en participación aberta e libre a colaborar connosco na recolleita de palabras e tamén estando moi atentos a toda esa miríada de proxectos que xoran continuamente na rede en que persoas de distinto tipo de condición agroman ofrecendo recolleitas de palabras da súa comarca, do seu concello, etc. Non? Eu quería salientar que a importancia desa recolleita non consiste só na captura, no rexistro, no inventario, en manter a hucha ben chea, non? Porque, efectivamente, o desexo de ter a hucha patrimonial ben chea, con todas as palabras ben recadadas, é unha ambición lexítima e na que debemos colaborar, non? Pero, xunto a iso, quixera poñer de manifesto que necesitamos recoller esas palabras porque recorremos a ela para coñecernos millor, non? Para sabermos máis de como viviron, de por onde andaron os nosos devanceiros, que contactos culturais tiveron polos camiños da terra e polos camiños do mundo, e, en definitiva, para sabermos máis de nós mesmos, de quen vimos sendo, e de como chegamos ata aquí. Tamén quería salientar que as palabras viaxan no espacio e viaxan no tempo, e ás veces viaxan por camiños insospeitados e en direccións que, cando nos paramos a pensar nelas, resultan sorprendentes, non? E incluso ás veces as palabras parece como que se sometesen, non? E logo reaparecen como guadiana aquí ou acolá pasado moito tempo. E tamén quero salientar que son moi poucas as palabras que quedaron atrapadas nos libros. Por tanto, eu vou falar sobre todo de palabras ventureiras, desas que hai que procurar polos camiños, nas prazas, porque moitas delas non pasaron nunca a escrita. E por iso puxen ese título que non ten pretensións poéticas, nin ten pretensións de ínfulas académicas, sino simplemente descritivo daquilo que quería contar. E paso xa... Onde eu aquí agora? Onde está? A constitución do corpus do pobo galegofalante foi unha ambición desde o primeiro momento que naceu o ILGA. O ILGA naceu para iso, entre outras cousas, non? É dicir, desde o primeiro momento en que Constantino García se fixo cargo do Departamento de Filoloxía Románica, comezou xa a proxectarse el, xunto con que tiña os primeiros licenciados en filoloxía ao seu carón, e tivo unha primeira promoción magnífica que está aquí ben representada. Eles comezaron xa cun plan de recolleita do galego en todas as súas dimensións. Non me vou detar niso, porque, exporei con máis detalle na publicación que haxa, porque hoxe os minutos son moi escasos, non? Pero si quería salientar que, cando falamos do ILGA e de 50 anos, estamos falando de 50 anos de respeto, de compromiso e de recolleita, é dicir, de compromiso co pobo galegofalante, de recolleita da súa lingua, da súa fonética, do seu léxico, da súa sintaxe, etc., non? E houbo, desde o primeiro momento, o intento de, ora falo só do corpus léxico, de construción dun corpus peza a peza, non? É dicir, houve unha recolleita sistemática a partir de enquisas que facíamos os alumnos, que facía o propio departamento, que facía os membros primeiros do ILGA, con elaboración de cuestionarios, participación en traballos de tipo xeolingüístico, como dos mariñeiros peninsulares que fixeron en Galicia Antón e Menani,
como o noso propio proxecto do Alga, ou como a recuperación que, bueno, naquel momento, a custodia dos materiais do Alpi, que en algún momento viñeron parar ao Instituto e que logo se editaron nun proxecto no que o ILGA, particularmente Xulio Sousa, tivo moito protagonismo en colaboración con outras universidades de España e de Portugal. Quero dicir que esses traballos formaban parte do noso acervo, como tamén logo proporcionar aos investigadores recursos compilatorios, como foi o proxecto Tesouro do Léxico Patrimonial Galego e Portugués, que botamos a andar, a primeira presentación pública foi no 2014, con colaboración de investigadores galegos, portugueses e brasileiros, e que neste momento está chegando aos 300.000 rexistros, xa non é un corpus menor. E máis recentemente, poño aí tamén, o Tesouro Léxico da fronteira de Portugal e España, que non é directamente un proxecto do ILGA, pero si naceu a partir do Tesouro, e que o antigo membro do ILGA leva desde a Universidade de Alcalá. Ou o proxecto Patrimonio Léxico da Galaequia, que desenvolvemos en colaboración coas universidades do norte de Portugal. Quer dicir que, ou proxectos xa colaborativos, abertos á cidadanía, como o Fitofaladoiro ou o proxecto Palega, como Lingua, Patrimonio e Coñecemento Tradicional, que levamos a través do programa Proxecto da Xunta de Galicia, dirixido ao ensino non universitario, ou o proxecto DOA, que botamos a andar en xaneiro deste mesmo ano, o Día de Reis, en concreto, pedindo a colaboración a partir de cuestionarios léxicos moi concretos. Quer dicir que ese labor está detrás tamén do que eu vou falar, porque vou falar sobre todo de palabras ventureiras. As palabras nacen máis ou menos iguais, pero logo non todas teñen a mesma fortuna na vida. E iso pasa como en xeral para todos os seres vivos. Os que andamos na dialectoloxía, convenzamos moito ver como as palabras se dispoñen en grandes manchas sobre o mapa, como se crean zonas de interacción entre unhas e outras, como se crean áreas en que parece que hai unha batalla polo territorio, ou como nalgúnas zonas van quedando redutos isolados de palabras que resisten o invasor. Gústanos moito ese tipo de cousas, pero a verdade é que son moitísimas as palabras que son interesantísimas e que non entran para nada dentro dese tipo de tensións territoriais. É o que pasa, por exemplo, vou poñer algúns exemplos. Dentro primeiro, podería poñer a palabra estornela. Estornela, que aparece aí no mapa, é un nome do xogo máis coñecido como billarda, pero gustanos ollar para esa gran mancha occidental na que toda a comarca de Santiago e contorna, e ver como se dispón de maneira moi compacta aí nesa zona, pero tamén nos gusta ver como rompeu ese teito dialectal e xa aparece salferido o territorio con localizacións desa mesma palabra, tanto no galego alá de Asturias, como nas dúas beiras da Conca do Sil, como incluso na raya de Portugal. É dicir, o éxito que unha palabra que era dunha área bastante compacta tivo. Pero estornela é do francés antigo estournel, o estorniño. Ten a motivación no voo dos estorniños, ese voo inóptico e só aparentemente aleatorio, como veu demostrar Giorgio Parisi, lle valeu o Premio Nobel de Física deste mesmo ano. Gústanos ver, efectivamente, como se dá esa tensión territorial. Eu creo que era mellor apagar esta luz de aquí, porque ilumina demasiados mapas. Eu creo que do Ramón Maixeu vemos ben, non? Si, eu sei. Vemos tamén, gustanos tamén, aparte de ver que o que lle pasa a estornela, gustanos ver tamén como compite con outras formas. No mapa de abaixo se ve que tanto na costa occidental, sobre todo nas Rías Baixas, en todo o sur de Ourense, hai unha auténtica batalla polo territorio, non? Si vemos que a maior parte de Galicia ten formas que se relacionan con billarda, villa, billar, etc., que é outro galicismo,
pero que en todo este outro territorio occidental e meridional compiten pois, os grupos de Pincha, Lipe, Cachiza, Pateiro e no galego ourensán máis ben Anibá, Ibai, Irá ou incluso Violo, non? Compre sinalar que a maior parte das formas que designan este xogo veñen do que hoxe Francia, de linguas que da actual Francia e con toda probabilidade chegaron en época moi temperá e gracias á colonización cisterciense. Por tanto, estudar a palabra e estudar as formas que designan este xogo, como Anibá, Oniva, podríamos decir en francés, permítenos ver que a través do camiño, a través do carreiro das estrelas, non só chegaron os mosteiros e as igrexas, chegou tamén cultura, chegou tamén lingua. E o estudo lingüístico destas e outras formas de vida cotiá que se relacionan con xogos neste caso, pero que se podría relacionar coa viticultura, forman parte do noso patrimonio ancestral e isto contribúe a documentar históricamente feitos moi importantes, moi relevantes da nosa historia cultural. Como digo, son moitísimas as palabras que escapan a este tipo de tensións no territorio, palabras que en algúns casos vemos que son auténticas superviventes de algún naufraxio que tivo a palabra no territorio, ou palabras que acaso chegaron solitarias, como esas andoriñas que non fan verán. Na illa de Arousa, o tiple é unha cacharreta de latón que se usa como medida para as ameixas. Non teño noticia dese nome para esa cacharreta en ningún outro lugar, o que non quere decir que non existan. É necesario seguir preguntando, non? Desde logo, é difícil relacionar a priori co tiple como tema musical, non? Tanto se falamos dun tipo de voz basado na tesitura, como se pensamos nun instrumento de vento ou de corda. Non parece que haxa relación. É máis fácil, en cambio, ver a posible conexión co occitano tibla, gaveta de Albanel, mencionada por Corominas, que engade, el occitano tibla vendría, según Mistral, del grecolatino triblium, escudilla, fuente, lo cual es bastante aceptable, aunque no deja de ofrecer dificultad la caída de la R, que aquí no podría explicarse como en castellano. Eu non estou nada segura de que esa sexa a conexión, tendo en conta que hoxe todos os dicionarios do occitano din que a tibla, o tiblo, non é propiamente a gaveta de Albanel, como di Corominas, senón a paleta do Albanel, e entón a motivación nun recipiente cae polo seu propio peso, pero Mistral algo sabería de occitano, digo eu, e é Mistral quen propón ese étimo, entón pregúntome se anteriormente non sería tamén o nome do recipiente e entón a motivación sería adecuada. En ese caso, hai que preguntarse como chegou do occitano á illa, cando chegou, por onde chegou por vía marítima, vinculada á construción, vinculada á pesca, á salga, á viticultura, como se conecta Occitania e a illa de Arousa a través do tiple como cacharreta. Se viaxamos a outro extremo de Galicia, para visitar outra palabra solitaria, tamén envolta nun aquel de misterio, eu escollín a palabra velairo. Na montaña oriental, en Navia de Suárez Cervantes, un pouco baixo da terra de Antón, o velairo é unha palleira de construción moi simple, porque realmente é como unha viseira que se apoia no propio terreo ata onde pode, con algunha columna adicional, e voa sobre o terreo deixando un oco debaixo que vale para guardar a palla ou a erva no inverno, non? É doado a voar a imaginación e pensando no velarium romano, ese conxunto de velas con que os mariñeiros de Ostia cubrían o Coliseum para protexer os espectadores dos rigores do inverno ou da canícula. No severo clima de montaña, noso non serían de liño, serían de algo máis sólido que permitise guarecerse do frío e da chuvia e da neve, pero para metáfora tanto tería. En apoio dunha posible explicación evolutiva, direi que non é raro encontrar solucións de ario en airo
como Vigairo, Rosairo, etc., pero co problema de que normalmente son voces semicultas, que non sería este o caso, e que normalmente están no sur de Galicia ou en Portugal, que tampouco sería este o caso, non? Pero, de todas maneiras, queda aí a posibilidade. Na montaña oriental luguesa, espérase máis ben que airo proceda de anario, como mazairo, pradairo, abelairo, etc., onde a nasal ten un papel moi fundamental. Claro que tamén esa extensa área de mazairo e pradairo, etc., coincide parcialmente con outra área máis extensa que a anterior, que comprende puntos espallados por toda a provincia de Lugo, onde se recolle ladrairo, ladraira, como nos mostrou Manolo na súa tese, onde non aparece non hai posibilidade de pensar nunha consonante nasal no medio, porque sería lateralario. Entón, aí queda tamén unha posibilidade de que realmente teña algún tipo de sufixo. Pero o que me pregunto é, entre as opcións que temos, se é un velario, vos semiculta en relación coa palabra vela, é un velanario disposto para velar, cubrir, ocultar, que é o que fai realmente, ou deriva, como propuxo Aníbal Otero, de velus, que é o vélaro, o pel do vella, con la. É perfectamente verosímil que nesa área de montaña se empregasen peles máis lixeiras a modo de toldo, velas de vélaro das ovellas en lugar das pesadas lousas que exixirían unha construción moito máis sólida, moito máis permanente. De confirmarse esta hipótese, esa palabra ventureira que só atopamos agora na Navia de Suarna e en Cervantes estaría nos contando algo sobre a vida cotiá e os costumes dos nosos antepasados. Hai palabras que son afortunadas e que parece que nacen co vento de popa. Nos últimos anos, varias persoas, algunha aquí presente, preguntáronme, extrañadas e case sentíndose traizoadas, por que no dicionario académico non figura tabeirón e tiburón como sinónimo do máis coñecido como quenya. E eu, sin atreverme a dicir taxativamente porque é un invento, dou argumentos que a deixan baixo sospeita. Nas enquisas realizadas por Carmen Ríos Panís e Antón Santamarina a principios da década dos 70, en 49 localidades comprendidas entre Figueiras en Asturias e Camiña en Portugal, ningún dos mariñeiros informantes respondeu tabeirón, nin para quenya, nin para ningún outro escualo. Tampouco figura na bibliografía revisada por Menani para a nomenclatura das fauna e flora marítimas de Galicia. Non figura na lexicografía histórica galega, como se pode comprobar do Dicionario de Dicionarios. Aínda que de orixe incerta, todos coinciden, Corominas o primeiro, en que chegou de América para Europa cos mariñeiros portugueses e españois, cos navegantes, e certo é que unha variante con ditongo parece que é galeguísima, pero o ditongo non está autorizado por ningunha da documentación previa que temos, nin en español, nin en portugués, nin nas linguas europeas que colleron o préstamo americano que chegaba a través do español e do portugués. Ninguén ten ditongo. As únicas variantes galegas cognadas, tomadas de falantes, responden a ese mesmo modelo, tiburón, tiborón, e tamén Pintos en 1861 nos dá tabirón, ditongo ningún. En definitiva, tabeirón non é unha solución digna de decreto, pero gustou moito. E aí está o Tilga para demostralo. Celso Emilio Ferreiro, Víctor Freixánez, Méndez Ferrín, Fiz Vergara, Diroso Cabana, Chus Pato, etc., todos desde mediados do século XX. E creo que prácticamente todos os aquí presentes que temos unha idade. Dixemos algunha vez tabeirón ou escribimos algunha vez tabeirón. Gustou tanto que no Tesouro xa temos tres documentacións de tabeirón en Campo Lameiro, en Porto Novo e en Betanzos,
procedentes de traballos de recollida léxica feita por aficionados, sin método científico, debo decir, pero aficionados que din recoller fielmente o galego da súa contorna e que non o recollen para mentir e crear fantasías, sino que eles creen que están recollendo fielmente e transmitindo fielmente, non? E entón eu pregúntome, será certo que Tabeirón, que tanto gustou, saltou dos libros para a lingua falada de forma espontánea? Hai casos dese tipo. Pensemos o grande éxito que tivo a palabranceio, por exemplo, que é un invento total. Quer dizer, que igual que hai palabras que foron co vento de popa, hai palabras que son desafortunadas, que están lastradas por un prexuízo ou condenadas por connotacións que caen sobre elas como unha mera que as leva por diante. Ás veces, por connotacións que non se orixinan dentro do propio sistema, sino que para maior infortunio se orixinan fora do noso sistema. E poño aí a palabra polvo. Ese cefalópodo tan gustoso e tan identitario de todos os galegos, pensade nas innumerables frases ingeniosas ou procaces a que ten dado lugar o polvo, o polveiro e a polveira, nas reviravoltas que moitos de nós, ou quizás a maior parte de nós, temos dado máis dunha vez para non caer en expresións que provoquen dobres sentidos e gargalladas inoportunas. Polvo ten unha condena sobre el por esas connotacións. Paso o que eu chamei o palimpsesto da historia colectiva, porque realmente as palabras están nos contando retallos de vida, de crenzas, de interculturalidade, non? Moitos de vos sabedes que nas vilas e prazas de Pontevedra, de onde eu medrei, hai non somente moitos camelios, senón hai moitas laranxeiras, non? Son laranxeiras dunha variedade que non vale nin para mesa nin para zume. Son moi amargas, teñen unha tona moi grosa e hoxe só se usan para facer marmelada, outros doces semellantes ou para adornar os maios. Nós chamámoslle laranxas do po. Eu moitas voltas lle teño dado xa desde rapaza porque non lle vía ningunha conexión as miñas humildes laranxas da rúa co grande río italiano. Non vía ningunha posibilidade. E logo souben por pintos, estamos falando entre paisanos, que no mercado da vila, a mediados do século XIX, se vendían tanto laranxas do po como laranxas doce. E logo, estudando o Gran Sarmiento, souben que as laranxas do po se secaban e machacaban porque cos pós se curaban innumerables enfermedades. É dicir, eran as laranxas destinadas a facer o po que logo vendían como menciña. É dicir, o misterio do nome das miñas laranxas non era máis que ignorancia absoluta dos usos e costumes dos meus devanceiros. E poño outro exemplo pontevedrés, deixademe que hoxe presuma de orixe, é dicir, que o está como a pilla, nin siquiera ven no dicionario da Academia, ningún registro no Tilga, pero comunísima na lingua de Pontevedra e contorna das Rías Baixas, Rías de Arousa, Pontevedra e Vigo, cando menos nesas tres. Nesa área todo o mundo comprende, Farruc está me dicindo que sí, Marín, é dicir, todo o mundo comprende que se unha comida ou bebida está como a pilla é que está salgada ao punto de non a poder comer. Será vos imposible, en cambio, atopar alguén que vos diga que é a tal pilla con que nos comparamos aquilo que estamos a comer, non? E eu digo, en Galicia e no norte de Portugal, unha pilla é un monte, é unha morea das Rías Baixas, nesa área do sur de Galicia. E no norte de Portugal unha pilla é un montón, unha morea. Está formado por cousas que se superpoñen. Pode ser madeira, erva, esterco, roupa, moitas cousas. Por tanto, estamos falando dun monte de sal, presumiblemente. E pode ser, porque nas salinas e nas Rías Baixas había moitas, o sal recollido poñíase en pillas.
E de tal maneira que Blutó dinos para o portugués pilla de sal ou monte de sal, moito sal xunto, como se ve nas mariñas. E logo Blutó aínda engade máis adiante, do comer moito salgado se diz que está unha pilla de sal. Por tanto, é o significado que temos nas rías. Pero o peixe salgado tamén se conservaba formando pillas, montes en que se colocaban uns sobre outros, simplemente amoreados e prensados, ou tamén en canastas. E tamén en portugués, e como préstamo ou do galego ou do portugués nas Illas Canarias, existe a pilla como monte que forma o peixe salgado. E daí tamén pasou a significar o produto resultante da salgadura, da salga, saturado de sal, ata onde pode estar saturado para a súa conservación. De novo, ven en apoio do noso, o corpo lexicográfico do portugués, e Bento Pereira, no século XVII, traduce o latín salsamentum por salmoira, pilla, etc. É dicir, é a salgadura, é a salga. E iso é o que queremos decir cando decimos que algo está como a pilla. Por lo tanto, xa sabemos con que comparamos. Unha vez máis, a curiosidade por investigar as palabras, mesmo as que non son do dominio común, informa sobre a vida doméstica, coñecementos, recursos, etc., os nosos devanceiros, moito antes de que chegasen os industriais cataláns a instalar as súas fábricas. Hoxe non temos ni salinas, ni fábricas de salga, pero temos as palabras que nos recordan de onde vimos, recordan-nos cal eran os costumes da tribu pegadas a estas palabras. Decía no comezo que as palabras viaxan no tempo, viaxan no espazo, e para coñecermos a súa historia, dos feitos culturais que as acompañan, é importante sabermos tamén cal é a súa distribución territorial e a súa cronoloxía ata onde sexa posible. Vou ter un tempiño un pouco maior na palabra changüí, descoñecida para a maior parte dos galegos, pero non para os que somos das Rías Baixas, e polo menos os que temos a partir dunha certa idade, ainda que en algunhas localidades das Rías Baixas está plenamente viva, incluso para os meniños. Esta sí que chegou a verse impresa. Figura no Dicionario da Real Academia Galega como quiñón que se ten da venda dunha cesta de peixe, que, bueno, é unha definición parcial, de acordo co uso, e incluso no Dicionario da Academia ten unha expresión fraseolóxica, facelo changüí, enganar a alguén no xogo. Non é esta a primeira atestación na lexicografía galega, xa fora recollida por Filgueira no ano 26, por Eladio Rodríguez a mediados de século e tamén por Aníbal Otero, con significados semellantes aos que ten na fala. E conta con 20 rexistros no Tilga, todos eles procedentes de 7 autores que, en definitiva, o que veñen contando son descripcións da vida e traballo dos mariñeiros, basicamente. Pero o primeiro rexistro do Tilga é do ano 1912, é dicir, principios do século XX, testemunhando que esta era unha práctica habitual entre os mariñeiros do Grove que o tiñan por costume xa nese momento. Certamente, changüí é unha palabra extraña. A súa morfoloxía, con ese final oxito no engüí, non é a dunha palabra patrimonial en ningún dos romances hispánicos. E na mapa da dereita, tomado do Tesouro, ben se ve esa concentración masiva desde Fisterra a Guarda. Sempre na liña de costa, Illa de Arousa incluída, e fora dese espazo mariñeiro destaca aquel punto que é o Concello de Betanzos, ali solto, alá arriba. Pero no Concello de Betanzos significa algo diferente do que significa nas Rías Baixas. A contradición entre forma e significado fai que nos preguntemos de onde veu tal palabra, non? Cal é a súa orixe, como chegou a nós e de onde chegou a nós e cando puido chegar a nós. E incluso veremos que conviría facer o camiño contrario, sabendo que sabemos desta palabra en galego, intentar explicarlle ao resto do mundo de onde lle veu o tal changüí. Comezo pola distribución areal. No ámbito galego-portugués, só aparece en Galicia como forma popular, na área que xa dixen antes, e no Río Grande do Sul. Por tanto, nunha área portuguesa viciña con Uruguai e coa Arxentina. Desde logo, xa digo, falo do sustantivo changüí ou das expresións en que entra a formar parte.
A diferenza é que, mentre que en Galicia é unha forma popular propia das falas mariñeiras, as documentacións que temos do Río Grande do Sur son todas de tipo lexicográfico. Non atopei ningún rexistro escrito, nin atopei ningún repertorio lexicográfico que recollese voces de fala a palabra changüí como un uso efectivo. Non transmite o Wise, que o colle de Cándido de Figueiredo, que a súa vez o sitúa no Brasil, pero non sabemos cal é a fonte que chegou a Cándido de Figueiredo, non? Tampouco no corpus escrito de Davis Ferreira aparece ningún rexistro desta palabra. Existe, sí, en moitos países de lingua española, americanos, con diversos graus de vizo, desde México e Cuba polo norte, a Chile e a Argentina polo sur. E tamén en outros, que aparte dos que están aí rodeados de verde no mapa, tamén en Honduras, Perú e outros países aparecen palabras da mesma familia, aínda que non a palabra changüí directamente. É dicir, desde logo a presenza americana é abrumadora. En España parece que é unha forma exclusivamente meridional, andaluza, con algún rexistro en Extremadura, algunha na fala de Madrid, que é un lugar ao que poden chegar desde moitas partes, e convén ten presente esta distribución, porque é contraria a algunhas das hipóteses etimolóxicas que teñen formulado. A cronoloxía dos primeiros rexistros escritos creo que tamén é bastante indicativa. O primeiro rexistro en español é de Cuba, nun dicionario de voces cubanas, do ano 1836. En portugués, a primeira documentación é de 1899, por tanto, xa acabando o século XIX, e a primeira en galego de 1912, é dicir, que hai pouca distancia con respecto á primeira de portugués, pero saliento que a primeira de portugués é de tipo lexicográfico e a primeira do galego é testemunhando un uso vivo e arraigado na fala. Visto desde outro lado, cales son os significados? Porque neste vasto territorio americano ten moitos significados diferentes, tan diferentes que é difícil reconstruir cal poda ser realmente o fío que nos guía pola evolución semántica dun xeito verosímil. Eu fixen 5 grandes grupos. O primeiro, como baile e xénero musical. Este é o primeiro significado documentado en Cuba por Esteban Pichardo en 1836, que di bailecillo e reunión de gentualla a estilo de cuna. Este significado, que logo vai estar moi presente na tradición lexicográfica española posterior, refírese a un xénero musical concreto, antigo e afrocubano, de cuna, din, e logo dai pasa por metonimia a ser o baile popular en xeral ou por extensión a reunión de xente para tal fin. É unha voz, é un significado, propio das Antillas, Cuba, República Dominicana, Puerto Rico. Non hai ningún rexistro en Galicia, aínda que a mediados do século XX, changüí deu o nome a unha popular sala de festa na Terra de Montes. Iba xente de todas partes a Terra de Montes, a sala changüí, pero, sin dúbida, foi un nome importado de Cuba por inmortal Avelino Cachafeiro, que tiña poderes na sala de festa. O segundo grupo que fixen é o de barullo, confusión e enxela cousa de pouca importancia. Relaciónase coa anterior na acepción complementaria de reunión barulleira de xente de clase social baixa. Unha acepción que no mesmo espazo que anterior se recolle hoxe xa como obsoleta. Non é doado establecer a priori se estivo antes a reunión ou a música, pero parece que foi desa maneira. É dicir, que a música estivo primeiro, como dixen antes, e que por extensión se lle deu a xente que se reunía para iso. Pertence mesmo o de mistura de cousas revoltas moi dispares, o tuntún que se ve en Chile, por exemplo. Outro grupo é o de vantaxe e oportunidade. O de barullo e confusión en Galicia non existe para nada. O de vantaxe e oportunidade refírese ao que se dá a outro nunha competición, se de forma real ou finxida, porque a veces, cando che dan vantaxe, é de como a quen. Douche, pero non che dou, non?
É dicir, este é o significado que se recolle en Argentina, en Uruguai, e, polo tanto, tamén o que hai en Río Grande do Sul, non? Hai moita documentación sobre iso, é moi popular en toda a área do Río da Prata e zonas conexas, este significado tamén en Paraguai, etc. Ben, en Galicia só testemunhamos en Betanzos, aquela cousa que se vía ali antes isolada de Betanzos ali arriba, probablemente chegada na maleta de un emigrante que logo máis ou menos se impuxo naquela zona, non? O cuarto grupo que fixen foi o de engano e trampullada, que se relaciona con este, porque, como digo, a vantaxe que se dá nun xogo moitas veces é de como a quen, é dicir, é unha especie de bula de engano, porque te vou a pillar igualmente, vou pasar por diante de ti, non? E esa é a primeira acepción que ten no dicionario da Real Academia Española, que o dá como coloquial, pero non di que sexa regional, di chasco, engaño, valla. Nunca oíra a palabra valla con Y como sinónimo de chasco. É dicir, hai outros testemunhos que van na mesma liña, como amaño, apaño, tongo, na liña da Concepción, e son confusas as noticias dun significado semellante en caló, porque hai dicionarios que o recollen e hai dicionarios que din que iso non, ou lexicógrafos que din que eliminan iso porque non é certo, non? En Galicia recollese no Grove a expresión facelo changüí, que significa enganar abusando da confianza. É dicir, parecido, douche a impresión de que, pero logo enganote, non? Que tamén puido chegar facilmente do español rioplatense. O quinto grupo que fixen foi o de gratificación, propina, premio, e este significado é o que recollemos masivamente nas Rías Baixas, non? E hai un gran abano de acepcións que se pode resumir nas seguintes. Por un lado, a gratificación que reciben os mariñeiros a maiores do quiñón ou do salario. É dicir, os termos constitucionarios varían duns lugares a outros, polo xeral era efectivamente o reparto dunha cesta de peixe o seu equivalente, ás veces non era propiamente iso, senón que era o reparto daquilo que se collía fora da arte a que andaban. Entón, o que saía fora desa arte, que eran pezas distintas, heteroxéneas, era o que formaba o changüí, entón da venda do changüí recibían a parte correspondente, non? Polo xeral, todos sinalan que os mariñeiros utilizaban o changüí como diñeiro de peto para os seus gastos persoais, é dicir, non o entregaban na casa, por entendernos, senón que era o que gastaban en tabaco na taberna, etc. É dicir, nos portos do norte esta gratificación recibe o nome de chona, tamén no occidente hai chona, pero a chona vai asociado ao quiñón. No norte, o que no occidente se chama, de Fisterra para baixo, se chama changüí, pois é o que se chama chona. E algúns portos, sobre todo a zona do Tegal, din que antigamente se chamaba caiaxe, que tamén é un galicismo, caiaxe de que. Bueno, noutros lugares din, bueno, no, iso era antes porque isto deixou, este tipo de pagamento á parte dos mariñeiros deixou de funcionar cando os mariñeiros empezaron a ter un salario, non? E entón a forma changüí queda como unha gratificación que se ten de forma imprevista, que cando tens que facer un gasto extraordinario, pois faz un traballo extra polo que che dan un changüí que destinas a iso, non? E tamén Vázquez Pintor di algo que eu non conseguín documentar en sitio ningún, pero é un home digno decreto, di que tamén a xuntanza semanal que a tripulación do barco facía para facer as contas e cobrar o soldo, facer as partes, non? Se chamaba o changüí da semana. Por tanto, esa reunión deles tamén era o changüí, non? E deixo fora outras palabras que son isoladas, que non forman grupo, como eso de presidario novato do caló, que non se relaciona con isto. Ben, que se ten dito sobre a orixe? É dicir, cales son as hipóteses etimolóxicas ou por que camiños chegou esta palabra de aspecto tan extraño? Pois o Colominas, despois de valorar varias posibilidades, di que é unha palabra jergal de origen incierto. Punto. Ben.
Polo medio hai varias ocorrencias, non? Algúnas delas corren en internet apoiadas en supostas autoridades científicas, a veces autoridades moi discutibles, e outras referidas como se houvese un consenso total no mundo inteiro ou un saber común de base que non se necesita explicitar nin documentar. Póñovos algunhas. Corominas solta, así como de pasada, sin moito convencemento, a posibilidade de que se trata do inglés sándwich, a partir da asociación pexorativa con comida de pouco valor ou como combinación ou complot para enganar ou outra acepción xeral non documentada. A motivación semántica é moi feble e a justificación da mudanza fonética é imposible porque el só explica por que se perdeu o che final, cousa que non necesitaba ningún tipo de explicación. Outros din que ven do guaraní can, coda e gui afrouxar, sin justificar nin o cambio fonético da consoante inicial, nin aboar o testemunho da existencia en guaraní. Eu, que non son especialista en guaraní, estuve buceando por glosarios e vocabularios de guaraní, non atopei a palabra changüí, non atopei tampouco nin a cancoda, nin o gui afrouxar, por tanto, non podo considerar esta hipótese. Outros din que do quechua, non din de que palabra quechua. Na miña pesquisa bibliográfica, o único que atopo que poida ter algunha hipótese é a forma adxetiva changuín como variante do adxetivo chauguín, que sería estas patacas que quedan danadas porque o sacho as corta cando se fai a colleita. E logo hai outros que din que do caló, desde logo Corominas desboto seguindo a Wagner, porque din que é absolutamente imposible que a orixe se xa caló, que non, que o caló non daría nunca unha palabra con esta morfoloxía, pero o que non impediría que fose un préstamo de outra lingua no caló, que fose o caló que o transmitise, pero de todas maneiras é altamente improbable, como comprenderedes, que unha voz caló pasase a América en época moi temporá e se espallase con ese vizo e con tanta amplitude por toda a América, non? Outra hipótese que é algo máis verosímil é que sexa do inglés chance to win, con significado a posibilidade de gañar a través do español americano. Realmente esta hipótese cobra forza porque cadra moi ben co significado que ten no Río da Prata. E, de feito, é a explicación que acolleu nas entes para o portugués e que repite Uai seguindo nas entes e é tamén a que dá o Dicionario de Americanismos da Asociación de Academias da Lingua Española. Das Ribeiras do Prata pasaría ao portugués de Brasil facilmente, pero é máis difícil explicar como chegou a Galicia e como fixo para chegar a Galicia, porque que chegase na bagaxe dos emigrantes é pouco compatible co que nós sabemos da voz en galego, non solamente polo seu significado, senón pola época. Porque na época en que nós vemos que xa está asentada en Galicia como parte do léxico patrimonial dunha comunidade monolingüe en galego con fortes tradicións, a migración arxentina estaba como que comezando. Entón, de chegadas ocasionais é moi difícil explicar tanto o cambio semántico tan rápido e tan masivo, sin restos ningúns do primitivo, e si de ampliacións semánticas dentro dese territorio, e tamén é difícil explicar por que chegou a Rías Baixas e non as outras áreas de Galicia, onde tamén na maleta dos emigrantes podía vir unha palabra que significa engano, que significa vantaxe ficticia, etc. Por tanto, só podemos atribuir a esta orixe americana o rexistro de dar changüí como dar vantaxe de Betanzos e secundariamente a frase facelo changüí enganar do grove. O anglicismo tería unha explicación máis doada en Galicia sen a conexión americana. No contexto das relacións directas atlánticas entre Galicia e o Atlántico Norte, en cargueiros ou barcos de pesca, como a pesca do bacallau, os baleiros, etc. Nese caso, trataríase probablemente non só da importación da palabra, senón tamén do complemento retributivo, do costume do complemento retributivo, que se viría a engadir o quiñón, que era a forma a parte tradicional.
Continuando esta hipótese, a implantación produciríase en toda a área das Rías Baixas, chegando ao Esteiro do Miño e non noutras comarcas costeiras, porque estamos vendo que tiñan caiaxe, que tiñan chona, é dicir, que tiñan outras palabras para iso, ou ben que non incorporaron o complemento retributivo. Nos últimos anos, nas últimas décadas, máis ben, cobrou forza a hipótese de que se trate dun africanismo no español americano e máis probablemente cubano que lanzou xa Fernando Ortiz en 1924, que do Congo changüí, baile, relacionado co verbo sanga, bailar, saltar de alegría e sultar, e el dá explicacións gramaticais e fonéticas que, segundo a súa argumentación, explican moi ben a mudanza fonética. Eu non podo xulgar se Fernando Ortiz di verdade ou mentira, porque non sei nada de linguas africanas e moito menos aínda de como se acomodaron no español de América. Corominas valora moi positivamente esta hipótese, pero deixa en suspenso porque Ortiz non di cal é a súa fonte para tal palabra conga. E Corominas non parece aceptar as explicacións de Ortiz sobre a relación con Kisangüí, que é un baile e canto documentado e ilustrado por misioneiros italianos no Congo no século XVII. Álvarez Nazario, no ano 60, amplía a información de Changüí e o Kimbundu Sanga que explica moi facilmente os usos antillanos, pero confesa que non lle ve relación co significado que considera mayoritario en español. Considera falsamente mayoritario en español, porque el pensa que o significado mayoritario en español é do español peninsular, onde é unha palabra que prácticamente non existe. Os únicos registros que atopei no Corde de Changüí proceden os dous de Valle Inclán. Os dous de Valle Inclán, pero non porque Valle Inclán sexa da Ría da Arosa, sino porque Valle Inclán foi a México. Entón, no ano 26 e no ano 27, dá dous exemplos que coinciden con acepcións que ten no español mexicano. Apoia a hipótese dunha voz de orixe africana e o feito de que os primeiros registros aboados, con bastantes décadas de antelación, se localicen o tema nas Antillas e en pezas de folclore vencellados coa orixe africana como baile, como reunión, como música. Entón, como chegaría a Galicia? Pois é verosímil que o fixese desde Cuba, porque, así como no século XIX non foi masiva a emigración á Argentina, si o foi a Cuba, viaxe de ida e volta. É dicir, o fluxo migratorio foi moi forte a Cuba no século XIX. As vías semánticas podían ser do tipo seguinte: a partir do significado cubano, o obsoleto reunión de clase social baixa, informal e barulleira, como a que farían os marilleiros na xuntanza para repartir o changüí, onde pasaría a denominar a propia gratificación extra en sí. Pode relacionarse tamén coa expresión hacer changüí, que Corominas cita como de Madrid, sin decir outra fonte, poñerse de acordo. E tamén podería vir da acepción ganga, baratura, tamén cubana, con esa carga tamén de cousa de pouca importancia que aparece en moitas outras acepcións, como charlas sin sustancia ou fundamento, que é unha das que utiliza Valle Inclán, que é usual en México e en toda a área do Caribe. Desde logo, o que non parece verosímil é a homonimia casual, teñen que ser cognados, non poden vir ao mesmo tempo do inglés Chanstuin e do Kimbundu Changüí. Iso non é verosímil. Entón, seguindo a don Guillermo Dockan, de que a explicación máis simple acostuma a ser a máis probable, non necesariamente a verdadeira. Creo que podemos decir que nas alas do vento non só camiñan os ais de melancolía, senón tamén as palabras da tribo. De África para as Antillas, nos barcos negreiros, de Cuba para o continente americano, ao longo de moito tempo que dá lugar a que haxa unha variación espacial de significados perfectamente distribuída dentro de países que están baixo dominio español, o que explicaría a ausencia noutras linguas, nomeadamente a ausencia no portugués brasileiro. De Cuba, ou máis ben de América, digamos,
para o español europeo, sobre todo meridional, a través da porta de Indias, que era Andalucía, da Argentina e Uruguai para Río Grande do Sul, efectivamente, e de Cuba para Galicia, para a lingua galega, cunha acepción que non se dá en ningún outro lugar, que ou ben saiu xa a propia acepción de Cuba, unha acepción xeral para ese tipo de cousas, ou a acepción xeral que tiña en Cuba se transformou ao chegar aquí a Galicia. Como vedes, tamén a palabra changüí nos pode estar explicando algo de como se moveron os nosos antepasados neses camiños de ida e volta a través do Atlántico que nos une coa maior parte do mundo. Vou rematando xa. Non serei eu quen ouse facer un programa que deixe postos os deberes para as xeracións futuras, nin do ILGA e contorna, nin do sistema universitario galego, estean onde estean os investigadores na Terra ou por todos os lugares do mundo, pero si quixera facer algúns comentarios a modo de peche. Unha, que nunca podemos recollelo todo, pero tampouco podemos desistir de procurar facelo. Que podemos e debemos, poño unha barra, pero non é alternativa, é que podemos sustituir unha palabra pola outra, é dicir, temos que aproveitar a enorme forza dunha sociedade interesada por estes asuntos e que se pon espontaneamente a tarefa de recollela. Esas cantas imaxes que poño aí son unha fracción moi pequena da enorme cantidade de páxinas deste tipo que poboan a rede en que asociacións de veciños, colexios, grupos de rapaces, persoas curiosas, etc., se puxeron a tarefa de recoller as palabras da súa contona. Escolmeinas entre as que están xa no tesouro ou que están sendo tratadas para estar no tesouro, pero no tesouro hai máis e hai moitas máis aínda que están á cola. Temos unha enorme forza social detrás da recolleita das palabras. Tampouco podemos ni debemos aproveitar a vantaxe de que vivimos nunha sociedade avanzada tecnolóxicamente, que nos permite ter plataformas en liña, proxectos colaborativos, formatos variados, soportes múltiples, soportes que se poden refacer todos os días, porque non ter que editalos en papel permiten ese tipo de luxos, etc. O ILGA ten ampla experiencia en proxectos deste tipo, coloco aí algúns deles, á dereita están simplemente os dous últimos que mencionaba antes, o de lingua, patrimonio, coñecemento tradicional, no que cada curso académico colabora connosco un ramalletiño de centros escolares que poñen os alumnos a recoller o léxico que logo nos proporcionan, ou o proxecto DOA, nese caso, o primeiro cuestionario que era de pequenos animais, insectos, os que non nos coñezades, por favor, entrade, cubride, difundide e axudade a recoller. Pero tampouco quixera deixar de decir algo, é dicir, que a pesar de que temos todo iso, non podemos esquecer nin delegar por completo o rol dos lingüistas nin a nosa responsabilidade, porque temos que seguir recollendo con método. Todo outro axuda moito, pero temos que aplicar o método científico, o deseño de programas, a colleita de datos, o tratamento, etc. Non podemos delegar só nos espontáneos que son maravillosos, que recollen moitísimo, que nos axudan cada día, pero non podemos delegar nesa forza de traballo toda a recolleita. Nós temos que seguir aplicando o método científico tamén a isto. Grazas de novo por este día, pola vosa presenza, complicidade, pola vosa atención, pero sobre todo grazas por estes 50 anos. Hola.
Boas tardes. Sería moi grato para min presentar a Gonzalo Navaza, compañeiro desde hai moitos anos en diferentes sangueiras onomásticas, se fixese falta presentación. Porque neste foro todos coñecemos a Gonzalo Navaza e sabemos que é un polígrafo. Gonzalo Navaza é poeta, recibiu bastantes premios pola súa calidade literaria, tanto de poesía como de narrativa. É autor de sutís xogos de palabras cos seus palíndromos, con seus cántaros sonéticos toponímicos. É narrador, é traductor, as súas traducións foron das máis vendidas da literatura en Galicia. Nosou A chamada da selva de Jack London, Conan Doyle fala pola súa boca, As cousas de Perec, Os ensaios de Montaigne, e fixo de Baudelaire, O chiste é seu, evidentemente. É tamén editor de textos literarios, é lexicógrafo, está detrás dos dicionarios de xerais máis difundidos, pero nada disso ten que ver aquí co que nos vai falar hoxe, porque ele é tamén toponimista. Hai moitos anos que se dedica con paixón, con verdadeira paixón, ao estudo dos topónimos. Tanto fixo traballo de campo por Ourense como traballo de gabinete. El é membro desde o principio da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia, que limpou e fixou os nosos topónimos cando se enfrentaron a eles despois da Lei de Normalización Lingüística. Un equipo de outras persoas apaixonadas pola toponimia, como Antón Santamarina, Antón Palacio, Luz Méndez, Elixo Rivas. Continúa con casi todos eles hoxe a depurar o noso corpus toponímico no Seminario de Onomástica da Real Academia Galega. Ele é autor tamén dunha obra fundamental para o estudo da toponimia non só galega, senón hispánica e, diría tamén, románica, que é a fitotoponimia. O seu estudo, que foi a base da súa tese de doutoramento sobre os nomes de plantas na toponimia galega, é absolutamente modélico e exemplar para o estudo deste tema en calquera ámbito románico. Ten moitísimas publicacións sobre toponimia, eu calculo unhas 55. Solamente nomearei aquí algunhas monografías de Catoira, de Saiáns, de Beade, e últimamente ten posto o seu foco, a súa atención, nas políticas repoboadoras de Afonso VIII, dito noveno, que deixou tantos topónimos en Galicia e que moitos deses topónimos eran de etimoloxía descoñecida, prestou a moitas elucubracións. El vai pouco a pouco desbrozando ese tema e vai nos explicando como chegou a Coruña aquí, como chegou Baiona e como chegaron outros, e hoxe seguramente algún deles caerá. Entón, bueno, non necesitaba presentación, así que vou vos deixar con as súas novas achegas a toponimia de Galicia que nos presentará hoxe. Bueno, pois moitísimas grazas, Ana, xa vedes que nos queremos e que hai boa opinión mutua. Moitísimas grazas por convidarme a participar nestas xornadas, moitísimas grazas. Cando me convidou Xavier, deixe un título tan ambiguo, e pido perdón por un título tan ambiguo, parece que estou
porque realmente non sabía moi ben de que vir falar. Eu vou acumulando notas acerca de topónimos curiosos ou que teñen algunha dificultade, e como sempre teño un repertorio bastante grande desas notiñas, pois sempre me parece que estou en condicións de poder levar algo. Logo, cando empezo a apañalas, todas teñen algún problema, ou están incompletas, ou están... Moitas delas son de topónimos que padeceron algún tipo de alteración anómala ou, por exemplo, agora estou moi interesado en problemas da transmisión escrita, de como erros de lectura condicionaron topónimos que acabaron consolidándose. Os ourensáns coñecerán que un afluente do Barbaña chamase oficialmente Barbañica. Ese Barbañica é unha mala lectura de un manuscrito Barbañoa. Así é simple, é dicir, un problema de lectura de un... e cosas así, curiosidades destas, é o que me dedico a andar collendo. Fixo referencia, Charo, a falta de... ou a importancia que teñen as recollas espontáneas, pero despois tamén os problemas que ofrecen cando non están feitas con determinado rigor. Moitas destas teñen que ver con isto. Nesa plataforma chamada Galicia Nomeada, que ten neste momento cerca de 500.000 de topónimos, moitos deles son achegados por espontáneos e efectivamente ás veces os propios espontáneos que achegan topónimos galeguizan os que pensan que están deturpados e cousas polo estilo. Entón, un dos exemplos que tiña aquí era as vilacosas, que figura calquera que entre, ou o correspondente singular a vilacosa, que aparece como un topónimo na parroquia viguesa de Valadares. O termo que está documentado, hai documentación escrita no Catastro Ensenada e noutros, entón non é problemático, era un herbellacosa, un derivado de herbellaca, é dicir, un fitotopónimo. As villacosas, o rotacismo permite con frecuencia interpretar como artigos estes as, ar ou semellantes iniciais, e logo elle parecíalles que era un castelanismo, é dicir, un vilacosa aparece hoxe nos nomenclatos. Poño, digo, nese portal de Galicia Nomeada, como exemplo destas dificultades de traballar con recolleitas de campo que se fan sen método. O preferible é recoller tal cal, sen ningún... Eu lembro que cando estudábamos lingüística románica con Antón Santamarina nos comentaba que Gilierón escolleu ao seu traballador de campo a principal virtude que lle pediera fino orelle, ter boa orella, e que non soubese demasiado de gramática nin de outras cousas para non andar interpretando os textos. Traio aquí varios topónimos que presentan algún dos problemas. O primeiro é Cualedro, que eu saiba ninguén se ocupou de estudalo, aínda que hai referencias indirectas. Elixio Rivas di que é un único, e efectivamente non hai outro topónimo idéntico na xeografía galega nin fora, e dao como escuro, e tamén fai un comentario prácticamente o mesmo Juan José Moralejo, a propósito de Dodro, vai a Cualedro porque pensa que ten a mesma terminación, ou realmente ten a mesma terminación, pero a orixe non ten nada que ver, e ninguén se ocupou dele. É un topónimo tanto problemático. É o nome do concello, Ourensán, na raya seca con Portugal, formado polas parroquias de Atás, Valdriz, Carzoá, Cualedro, Lucenza, Santa Valla de Monte, Rebordondo, San Millao, Vilela e a Xironda. O concello que creouse en 1800... Non podo poñer os lentes porque embázanse. Se saco a... non sei como vou facer, vou irme apañando. Non vos importa, non? Ti colócateme a distancia, por se acaso. Estou vacinado, non creo que teña problemas. A parroquia, no antigo réxime, a parroquia de Cualedro constituía couto e formaba unha unidade cos veciños coutos de Atás e de Vilela, pois os tres eran señorío do mosteiro de Celanova. Xa digo que non hai estudos sobre o topónimos, fora destas dúas referencias de Moralejo e de Elixio Rivas. Imos ver que información nos ofrece a colección de rexistros escritos. Desde os
bueno, fun aquí. Desde a Constitución do Concello, en 1826, é dicir, nos nomenclátores do século XIX, no Dicionario Xeográfico de Madoz, e despois en todos os nomenclátores do século XX, figura sempre de maneira uniforme como cualedro, tal como figura aí no primeiro dos seus selos. Celebraban unha feira mensual, entón o escudo do Concello reproduce un pendello según di o texto que comenta o selo, uno de los tinglados de la feria mensual. Os pendellos chamanlle ali. De maneira que, xa digo, nos 2 últimos séculos non presentou ningunha variante. A primeira diverxencia respecto á forma que temos hoxe, témola no Dicionario Xeográfico de España e Portugal de Sebastián Miñano, do ano 26. Ainda que se publicou no ano 26, realmente foi confeccionado antes de 1814. Este Miñano era un afrancesado, estivo no exilio e logo no regreso, na década ominosa, publicou o seu dicionario. Pero reproduce a grafía anterior ás reformas do castelán respecto a estes qua inicial ou cual, de maneira que mantén unha grafía propia de antes de 1817. Esa é a grafía habitual que atopamos en todos os textos desde nos primeiros anos do século XIX e casi todo o século XVIII. Vemos aí, non sei se se ve, bueno, lugar de cualedro sempre con que inicial, con Q inicial, antes da Constitución do Concello. Esta é a documentación para a solicitude da celebración da feira mensual que fan ali. A feira de Cualedro provocou que cando se creou o Concello se escollese como capital Cualedro e non outras localidades veciñas que tiñan máis poboación ou máis, bueno, fundamentalmente a Xironda. No catastro de Ensenada, cando un topónimo ten algún problema, hai unha das preguntas do catastro de Ensenada que é a primeira, como se chama a poboación. Cando algún topónimo ten algún problema de castelanización ou calquera cousa, é preferible comparar a resposta á primeira pregunta do interrogatorio de Ensenada coa resposta idéntica nas parroquias veciñas ou na demarcación das parroquias veciñas que non me lle dan, porque sucede que con frecuencia as formas, por exemplo, se consultamos o catastro de Ensenada da Guarda, chamanlle a Guardia ou la Guardia na resposta ao seu interrogatorio feitas na propia parroquia, pero despois chamanlle Guarda feitas nas parroquias veciñas, por decirlo así. Os menos afectados tampouco se preocupan de incorporar o castelanismo e dan a forma viva. Na parroquia de Carzoá chamanlle Cualedro, escrito así con que, na de Pilar Chao tamén, na de Vila de Rei tamén, son as parroquias veciñas. Pero no interrogatorio da propia parroquia figura como interrogatorio del coto e feligresía de Santa María de Coledro, sen o ditongo na sílaba inicial e a grafía, naturalmente, neste caso xa con C. Na resposta da propia, pues tamén, a primeira pregunta de dicho interrogatorio, dijeron que dicho coto es bien conocido por el nombre que tiene de Santa María de Coledro. Documentos anteriores, comentamos despois acerca disto, de si Coledro ou Cualedro, imos ver os registros completos, se se trata dun castelanismo ou que alteración é esa. Registros anteriores ao 18, hai un de 17, non sabemos exactamente a data, é unha anotación a marxe nun documento do século XV que pon de que trata o documento e pon sobre os marcos de Coaledro. Beatriz Vaquero, na edición deses documentos de Celanova posteriores ao tombo, ela cree que é do século XVII, pero non hai ningún indicio, pode ser posterior, en calquera caso se reproduce a forma Coaledro inicial. O resto da documentación anterior, un texto en galego de 1484, Coledro, camiño que vai para Coledro, entre Penaverde e Coledro, etc. Outros do século XV, pero en castelán tamén, Coledro. Estes son os que acabamos de ver. Atopei unha atestación da forma romance
do topónimo coa variante Corledo na colección documental de Melón no ano 1260. Pode parecer raro, Melón tan distante. Bueno, primeiro neste documento, aparte, danos referencia xeográfica estes dous, este clérigo de Oimbra que nos aparece aquí, antes do propio Arias Corledo tamén, outra referencia a Oimbra. Aproveito para poñer este comentario, non sei se le poño o comentario, porque tamén estaría ben, os que traballamos moitos con estas fontes, especialmente, por exemplo, co Codolga, hoxe en día que podemos ter acceso aos documentos orixinais, era cousa de pedirlle a López Pereira ou a quen coordine, e no Tilga tamén. Cando hai, digo, no Temilga tamén, cando temos probas de erros de lectura, podería haber algún modo para que, non sei, aí marcando esa cimbria, alguén puidese poñer o rato e saíse, pois, por exemplo, o texto original, para que se vexa que é Oimbra, e que se puidese facer as buscas, porque senón temos problemas deste tipo. Aquí Oimbra era necesario para identificar que este Corledo se refire ao da Raya Seca. Este é o mesmo documento. Bueno, outro documento medieval, pero non en romance, sino en latín, no tombo de Celanova, e aparece como Corleto. Non sei que, Justa Corleto et Santa María de Lucenza. Lucenza é unha parroquia que ten ao lado. Corleto. Ben, chegados aquí, que é este Corleto? Suxeriume Antón Santamarina que podía ser un derivado de Corilus. Corilus é o nome científico das abeleiras, Corilus abelana. A forma Corilus con Y, a forma grega, tiña unha variante Corulus, en latín, Corulus, como veis ben, no Indo-Germanis Etymology, bueno, no dicionario de Pocorni. Esas son os diferentes resultados desa raíz. Engadinlle aquí os célticos que el non incorporaba, o xermánico Hazelnut é tamén resultado da mesma raíz. O problema é saber agora se estamos ante un topónimo de orixe latina ou un topónimo de orixe prerromana. Todo leva a pensar, sábese quen estudou a difusión do nome da veleira noutras áreas da Romania, por exemplo, na Galia, o nome Corulus, o anterior a Abelana, entrou en conflito con outras variantes que xa existían, semellantes ou formas indoeuropeas, de maneira que aquí podemos estar ante dous casos, ou ben un derivado do nome das Abelás prerromano, ou, eu creo que posiblemente máis verosímil, é realmente romano. O nome da Abelá difundiuse máis ben tarde, xa no Imperio, é dicir, que inicialmente difundiuse o nome derivado de Corulus e outros semellantes. En latín, Abelana non ten, en Italia, Abelana non ten derivados colectivos, os derivados colectivos que se conservan na toponimia italiana son todos a partir de Corulus, Corleto e semellantes, de maneira que eu creo que o cualedro galego podería incluirse ou podería considerarse un cognato dos Corleto italianos. Ten unha hipótese, realmente non hai maneira de confirmala, pero polo menos vendo a historial dos registros escritos, podeselle dar luz a este topónimo que xa digo, as referencias que había cerca del é que era escuro e non había forma de compararlo. Bueno, un segundo topónimo que traio, son varietés, son pequenas. O segundo que traio é un topónimo que figura nos nomenclatores como a Boucía, en Couso Gondomar. Como estou comentando o que se ve aquí, estou deixando de ler algunha cousa que a mellor tiña interese, pero, bueno, o tempo vai correndo, de maneira que a Boucía é un dos lugares habitados da parroquia de Couso, inmediato á igrexa parroquial de San Cristovo de Couso. É un topónimo único, non hai outro topónimo igual no nomenclator, e nin neses cerca de 500.000 de rexistros que ten Galicia nomeada, tampouco hai ningún.
nos estudos de toponimia galega, métese no paquete de Bouza e parece que é un derivado máis de Bouza, métenos junto con outros, con Bouciña, Boucisca, Boucelos, Boucello, Boucido, Bouzoa, Bouzó, Bouzón, etc., pois inclúese esta Boucía. É un caso único, non sería anómala unha derivación con este sufixo ía en topónimos prerromanos, ou polo menos coa forma masculina en ío, coñecemos outros casos, Gándara, Gandarío e cousas polo estilo, de maneira que, en principio, non é inverosímil. Nos nomenclátoros oficiais resístrase por primeira vez como Boucía, ou Boucia, realmente, sin acento, no nomenclátor de Pontevedra do ano 1910. É dicir, que en fontes anteriores só ofrecen 6 entidades de poboación dentro desa parroquia e non incluen o lugar da Boucía, que, por outro lado, non é unha aldea ben definida, sino unha zona máis ben de poboación dispersa. Bueno, se en todas as fontes impresas do século XX o topónimo mantén uniformidade, fora da cuestión do artigo e máis do acento, porque cando nomenclátores escribían con mayúscula nunca representaban os acentos, pero en principio non ofrece problema. Parecía un topónimo derivado de Bouza. Agora, nesta parroquia en concreto, na veciña de Peitieiros e en xeral en toda esta área interior inmediata a Ría de Vigo, pero no interior hai fenómenos de seseo ou de confusión das sibilantes. Nun traballo de hai máis de 40 anos, o meu colega Xosé Enrique Costas, estudando a fala de Vincios, que tamén do Concello de Gondomar, detectou moitos casos de ceceo ou de confusión. Eu vivo ao lado dun lugar chamado As Rasas, os meus veciños chamanlle As Razas. Hai destes casos de confusión. No propio título do catastro ensenada, Interrogatorio de la feligresía de San Miguel de Peitieiros e o agregado San Cristóbal de Couzo, aparece aí na escrita. Bueno, imos ao topónimo Boucía. Se no século XIX e no século XX aparece sempre como Boucía, desde o catastro ensenada para atrás aparece como Ousía. É dicir, é o resultado galego de ábsida ou de absidia, é dicir, o nome da ábsida. Creo que é o único exemplo da toponimia galega onde se conserva este sustantivo. Vedes aí, aparece no nome do individuo, fulano de San Cristóbal, Lorenzo Míguez, ou Míguez, habería que ler nesa época, Míguez da Ousía, vecino de la feligresía tal, e debaixo na casa terreña al sitio, Ousía. Non sei se xa se viu ali, se teño outra foto. Bueno, Ousía é a parte de atrás da igrexa. No propio interrogatorio, vedes aquí, bueno, non sei por que collín isto. Porque a parroquia de Couso, na actualidade, é unha unidade. Se queremos consultar o catastro ensenada desta parroquia, hai que consultalo en 2 lugares, porque a parroquia pertencía propiamente a 2 xurisdiccións. A parte norte da parroquia era Reguenga, e por iso se fai o catastro ensenada xunto coa veciña parroquia de San Miguel de Peitieiros, da parroquia de Peitieiros. É dicir, que hai unha parte agregada que é a parte de Couso que vai desde a igrexa ata o final da parroquia, a parte norte, este é o agregado. En cambio, o resto da parroquia de Couso ten outro interrogatorio distinto, porque pertence á xurisdicción de Pesegueiros xa en Tui. Bueno, o interesante é que esta división da parroquia en 2 xurisdiccións, ou a fronteira entre as 2 xurisdiccións na parroquia, é na propia igrexa, de maneira que os veciños que vivían na Ousía da igrexa eran súbditos do rei, en tanto que os que vivían no resto da parroquia eran do bispo de Tui. Bueno, o marco que divide, que xa dije tal, marco de junto a la iglesia, e aquí outra vez na outra parroquia, pues, unha piedra movediza, nombrado de la iglesia por estar conjunto a ella. Bueno, pois este era o breve comentario acerca deste topónimo. Hoxe, na fala, todo o mundo di Boucía. Podo seguir insistindo, a ver se o mellor dou con alguén, pero son 200 anos de forma oficial escrita, e a xente xa non ten noticia de que houvese outra variante. Pode
Pode discutirse se o resultado era ousia ou ousía. Vin que no dicionario da Academia Galega, no dicionario da Academia, figura a forma ousia, que é a que se supón que procede de ábsida. En portugués o estándar, e ben nos dicionarios, é a forma ousía, que supostamente produciría de un derivado absidia. Aquí neste caso, hoxe xa non temos capacidade de chegar a saber que era o que estaba aí debaixo, si ousia ou ousía. O feito de que se interpretase como boucía leva a pensar que posiblemente o I era tónico. Esta é outra cousa máis pequena aínda. Xa falou dela Fernando Cabeza na toponimia da Estrada, porque hai unha localidade chamada Preguecido. Tamén era un topónimo escuro, non só ese Preguecido, sino outros Preguizal, Prigazal e outras variantes que non son núcleos habitados, pero pódense ver nese buscador Galicia nomeada. Parece Pigarza. Poño aí, recollín aí do dicionario de dicionarios os diferentes comentarios acerca da voz. Recolla por primeira vez Sarmiento, que di, pera que comí moi gustosa, entre bergamota e donguindo, e ten graza, tamén a recolle Aguirre del Río. Antonio de la Iglesia, no dicionario de Francisco Xavier Rodríguez, pois eu interpreto que Sarmiento di unha pera entre bergamota e donguindo é que se lle parece as bergamotas e as de donguindo. Pero Antonio de la Iglesia di aí, dicen que resulta de la unión del peral bergamota con el de buen cristián. É dicir, fai un híbrido cando o outro dicía... E logo, pois, hai moitos que continúan falando de que é o resultado de inxertar. Como os dicionarios se van alimentando dos previos, e outros aquí tamén a identifican con unha peras chamadas de colmenar, non sei que pode ser estas peras de colmenar, é probable que sexa colmenar con mayúscula, un topónimo, son difíciles de identificar, que eu saiba, ninguén sabe o que son as peras pigarzas ou en que consisten. Como di Sarmiento, que entre donguindo e bergamota, pois, que teñen en común? Pois eu penso que teñen en común as pintas na pel e non o pescozo longo, porque a propósito do pescozo longo, a etimoloxía... Bueno, non sei que pasou, falta un texto. A etimoloxía con que explica a palabra pigarza, que é exclusiva do galego, non existe en castelán, non se documenta en outros lados, o primeiro rexistro é esa noticia de Sarmiento. Corominas suxire unha etimoloxía a partir de peragarza, un composto pera, dos substantivos, o substantivo garza, o nome da ave, polo pescozo longo. Na percepción de Sarmiento, nin as peras de donguindo nin as peras bergamotas teñen o pescozo moi longo, ou son longas, de maneira que a ocurrencia de Corominas, penso eu, non deixa de ser unha ocurrencia, e non sei onde se pode apoiar. Pero ten como particularidade que pois non o puxen, pero no dicionario, se buscamos nas voces, non sei como chama, voces galegas de hoxe, o dicionario de Constantino, recollen dos casos pigarzón, definido como un individuo alto e delgado, de maneira que isto parece que sí que concorda coa explicación de pigarza como pera de pescozo longo que daba Corominas. Non sei por que me sae en branco esta. Bueno, explicaba aí, reproducía a opinión de Corominas e a opinión de Bascuas, que o leva, primeiro, apoiándose na existencia do adxetivo pigarzo, pigarza, en portugués, pigarzo, e do sustantivo pigarzo como nome do cabalo a pintas ou cabalo manchado de branco e de negro, e outras formas emparentadas, pígara, pégara, apigarado. Eu xa acabo de dicir que vivo en Gondomar, aínda non hai moito, oínlle a un veciño meu chamarlle apigaradas a unhas galiñas, a pintas negras e brancas, é palabra viva. Bueno, pois con este pígara, pigarar e semellantes relaciona
vascuas o nome da pera pigarza e remonta a un étimo prerromano que sería o mesmo étimo de picto e de pintar en latín, significaría pois, precisamente con pintas. Bueno, e xa vou rematando outras dúas. Bueno, outra é que faltanme aquí unhas imaxes, tanto ten. A outra era sobre Goleta, o topónimo Goleta, repítese hoxe o nomenclátor trae 9 localidades chamadas Goleta, pero hai outras 3, é dicir, poden ser 12, as outras 3 non figuran no nomenclátor. De todos os rexistros desa forma Goleta, ou ás veces as Goletas, en plural, que recolle Galicia nomeada, todas están motivadas por un núcleo habitado chamado Goleta. É dicir, as Goletas son unhas terras cultivadas ao lado do lugar chamado a Goleta, son lugares habitados. Desde o punto de vista da forma, xa nin esa terminación, eta, ou sufixo, o que sexa, nin o feito de, non o dixen. Hai tamén en Asturias un Goleta en territorio onde non se perde o L intervocálico, onde o L intervocálico ten un resultado distinto do noso, de maneira que a propia existencia de Goleta en Asturias e Goleta entre nós obriga a recoñecer que non é un topónimo patrimonial. Ben, non rexistro ningún Goleta antes do século XVII, ningún deses núcleos habitados. Tampouco é fácil documentalos. A xente que está habituada a traballar con documentación medieval, o Temilga e máis o Codolga resolven moitas cousas. Para documentación máis contemporánea podemos botar Armando Tilga, etc. Pero cousas do século XVI, XVII e XVIII ninguén se ocupou de maneira que, vou facendo un chamamento, era cousa de ir. A maior parte deses textos están en castelán, pero conteñen moita información onomástica que nos interesan a nós, de maneira que había que coller esa época e empezar a facer servidores que nos permitan facer buscas e non escornarnos vendo os documentos manuscritos un a un, que non sempre, e logo que o que se afirme non sempre permite afirmalo con rotundidade. Non se rexistra ningunha Goleta antes do século XVII. Ou non a rexistrei eu, haberá que seguir. Todo o que vou dicir aquí, desde logo, caerá polo seu peso se alguén atopa unha documentación dunha Goleta no ano 1490 ou 1520, claro. Pero o feito de que non hai ningunha registrada é que a primeira vez que registro a Goleta é no nome dun individuo, Pedro Fernández da Goleta, sérveme ou ten paralelo no que sucede coa toma de Ceuta polos portugueses e o apelido Zeta e o lugar de Zeta en Baiona. Hai cabaleiros de Baiona que participaron co exército portugués na conquista de Ceuta. Pouco tempo despois, non pasa nin unha década, xa hai individuos en Baiona que se chaman Gonzalo Pérez de Zeta porque participaron na toma. E ao mesmo tempo, estas son connotacións negativas de Zeta. O individuo Pedro Fernández da Goleta levaría ese nome como un timbre de gloria porque participou nesa máis grande ocasión que viron o século. Despois da de Lepanto seguramente foi a que máis repercusión tivo destas batallas contra o Imperio Turco. Digo que en Baiona hai unha familia que empeza a aportar o sobrenome de Zeta e ao mesmo tempo os veciños de Baiona empezan a chamar, pero con connotacións negativas, empezan a chamar Zeta a un pequeno núcleo que se está formando extramuros da vila, de xente procedente de fora, que eu creo que é a primeira, ou mellor hai outras antes, é a primeira de toda esa longa serie de topónimos exóticos con connotacións asociadas a un conflito, que de onde veñen bueno, non sei se teño aquí algunha lista, pero os Antequeira, bueno, estes son máis recentes, os Coreas, os Catangas, os Bichita, que normalmente son poboacións novas ou novas, pois ben, igual que pasa co Zeta en Baiona, que era Ceuta, creo que pasa coa Goleta tunecina, a Goleta de Túnez, aquí. Este que é mareante, este fulano de Fernández da Goleta é mareante, é o primeiro que teño documentado. As outras Goletas son todas localidades das
das 9 que figuran no nomenclator, de 4 teño noticia que houbo unha taberna. Non sei se o feito de haber taberna estimulou estas connotacións negativas, é dicir, é un lugar barulleiro ou problemático, e por iso lle empezaron a chamar a goleta. É dicir, non é un termo galego, senón que é o nome dunha batalla exótica. Bueno, aquí unha ilustración. E todo isto é o que traía. Puxen de último a Ponte Nafonso. Eu creo que todo o mundo sabe que a Ponte Nafonso é un composto de ponte, máis o nome persoal Afonso. Tamén é lugar común, ninguén discute que ese Afonso é un rei, pero informacións que veñen xa do século, ou certa tradición que ven xa do século XIX, tende a asociar a ese Afonso, o Afonso II ou Afonso III, hoxe en día sabemos que non, desde que se publicou a colección documental de Toxo Soutos, temos información de cando se está construindo a ponte, hai mandas testamentarias e doazóns destinadas á construcción da ponte, cando aínda se chama ponte en latín de Pías, hai que interpretar que tal vez en romance das Pías, como outras que hai, porque posiblemente estaban os pés antes de construir o chedeiro por riba. Creo que non debería haber dúbida, ten de particular que é unha ponte que leva o nome de Afonso, o Afonso VIII chamado noveno, é dicir, o gran rei galego da época medieval, pero curiosamente, aínda que moitos, desde hai 10 anos, sábese que é Afonso IX, aquela cousa de que a ponte tiña 12 séculos de antigüidade, cando pensaban que tiña que ver con Afonso II Castro ou con Afonso III, continúa repetíndose en moitas fontes, entón por iso me sorprende, por iso quería comentar. Non ten 12 séculos de historia, senón que como moito ten 8 e pico, é dicir, ese allí chega ben. Pois isto era o que traía, xa acabou. Si teño un minuto, esquecín un. Se me dades un minuto, porque este ten a súa graza. É que tiven algún problema coas imaxes e non sei por que non me sae. Pois nada, faltame a imaxe. Quería falar dunha particularidade dialectal que creo que non se ten noticia dela, é a primeira vez que polo menos eu nunca oín falar dela. Cando fixen traballo de campo en Ourense na década dos 80, xa choveu, no concello do Carballiño chamou a atención unha localidade que lle chamaban o Quintero. Un pode escoitar castelanismos así en calquera parte, unha forma que está castelanizada, e sin máis. Pero sorprendente que me aparecía en contextos como, a ver, que vou ler aquí, en contextos, os lameiros do Quintero, ou Quintero de Loureiro, en falantes, que eran galego falantes, non esperaba, eu tomei nota dese Quintero que me chamou a atención, pensei se sería por un apelido de alguén, se era un topónimo recente. Non é recente, é un topónimo que ten séculos, de maneira que quedei con ese Quintero sorprendido. Dous alumnos meus da Facultade de Filoloxía en Vigo, os irmáns Xosé e Trinidad Pérez García, que son de Marnotes, da parroquia de Campo, no Irixo, confirmáronme que a forma viva é ali Quintero, e ademais deronme outras, en traballos de campo, deronme outras pistas que me axudaron a interpretar isto. Entre os fitónimos que se recollen en 3 parroquias, Loureiro, Campo e Dadín, do concello do Irixo, recóllese Macera para a Maceira, Abelera para a Beleira, e logo o resto Pereira, o resto das palabras teñen o seu ditongo. Que sexa en Macera e en Pereira, en Macera, en Abelera e máis en Quintero, lévanos a pensar, como fixo antes Charo, co Belairo aquel, lévanos a pensar en étimos en Anaria, porque son os que producen isto. De maneira que hai unha illa no concello do Irixo onde o resultado, onde din Maceras e Pereiras, por exemplo. O ano pasado, o
o ano pasado publicouse Xulio do Barro, un profesor dali do Irixo, publicou un traballo titulado O Irixo, Toponimia e Patrimonio ou algo así, volve recoller, porque estes alumnos que dixen, que eran os que me deran a información, dixéronme que hoxe prácticamente a xente xa di todo o Quinteiro e non o Quintero. Pero xa digo que, volvendo a falar con este profesor que publicou o ano pasado en Tórculo un libro titulado O Irixo, Patrimonio Cultural, dime que a denominación mayoritaria ali na zona continúa sendo o Quintero. Eles, naturalmente, teñen percepción, ou os que saben teñen percepción, de que din un castelanismo. E as maceras e as abeleras continúan sendo habituais na sala da zona, de maneira que non sei se é máis extensa, porque non teño informantes de máis parroquias, pero o centro é na parroquia de Loureiro, onde está esta localidade chamada Quintero. Disculpademe este engadido. Faltei un. Faltaba unha imaxe, non sei que fixen Bueno, imos comezarlo. Arranco. Ben, pois vamos continuar coa presentación de Víctor Míguez. Bueno, pois habería que dicir con un tópico. É para min motivo de orgullo e satisfacción que o é poder presentar a Víctor Míguez. A ver, que? Víctor Míguez licenciouse nesta facultade no ano 2014, fixe un máster en Barcelona no 2015 e despois volveu para facer a súa tese de doutoramento sobre gramática que defendeu onte. Desde onte é doutor en filoloxía, é filoloxía, non? Doutor en filoloxía. En lingüística, doutor en lingüística, é quietos, non? É doutor en lingüística pola Universidade de Santiago, onde onte defendeu unha tese sobre gramática, sobre a modalidade. A gramática, que son eses temas que eu intento sempre aos nosos alumnos pasarlles así un pouco de interese e de amor e que, ao final, sempre provocan un pouco de espanto, pois eles colleu a gramática, digamos, pura e dura. Estudar gramática pura e dura tamén, dicía antes, falaba Charo do compromiso, tamén é unha forma de comprometerse coa lingua e intentar ofrecer estudos gramaticais que fagan o galego atractivo para estudosos de outras comunidades, non? É estender o coñecemento do galego e a investigación sobre o galego na comunidade científica. Bueno, pois é un orgullo para min presentalo, porque confío en que, para min é hoxe un orgullo presentalo, porque confío que no futuro que nos encherá e será ele un orgullo para o Instituto onde foi bolseiro e será un orgullo para esta facultade en que se formou. E vamos escoitar falar do modo. Moitas grazas. Teño que agradecer, pois, para comezar o convite. Tamén creo que é un acerto poñer aquí a Francisco Duberta a presentarme, porque el sabe que me poño bastante nervioso nestas ocasións, e telo aquí ao lado, pois, axúdame a estar un pouco máis tranquilo. E ver, pois, tantas caras amigas tamén me axuda. Teño que agradecer o convite. Eu creo que para os novos, para os que estamos empezando, estar aquí nun simposio un pouco como xogar na Champions. Ben, estamos aquí pois na liga dos maiores, non? Como quen di, tamén na casa, non? Teño que desculparme por alterar o programa e agradecer á organización que así o fixese. Realmente, isto se cadra altera un pouco a unidade temática, non organizada por días, pero como diría Ramón Lorenzo, esta cousa rara da modalidade, pois realmente non encaixa en ningures. Entón, tampouco é moito problema. E tamén me desculpo pois por non poder asistir ata o final, porque non vou poder estar. Vale, gustaríame comezar traendo aquí de novas palabras do director do Instituto, que dicía onte que parece que o ILGA leva aí toda a vida, e non é así. Para os máis novos, pois sí que é así. Literalmente leva aí toda a vida. E citaba Regueira
a Pilar Vázquez Cuesta para describir o estado lamentable en que se atopaban os estudos de lingüística galega hai 50 anos. Claro, para nós, para os que nos graduamos pois a década pasada ou para os que están estudando a día de hoxe ou mesmo os que se graduaron un pouco antes, esta imaxe é difícil de recoñecer. A lingüística galega pois, conta hoxe coas súas propias tradicións discursivas, como ilustraba ante o profesor Cabatec, pero tamén co que quizáis podemos chamar a súa propia mitoloxía tamén. Refírome pois, aos nomes con que se van atopando os estudantes, por exemplo, nas lecturas obrigatorias das materias. Onte comentaba aquí unha compañeira de Muxía que en Galegón hai que ler un artigo de Rosario Álvarez. E claro, este artigo pode ler pois, porque existe unha bibliografía sobre lingüística galega moi ampla e sobre moitos temas. Entón, desta maneira, un vais atopando na lingüística galega pois, con esta mitoloxía, non? Con nomes como Rosario Álvarez, Francisco Fernández de Rei, Manuel González González, que son os tres manexados aquí. Podemos engadir outros, Antón Santamarina, Ramón Lorenzo, e afortunadamente moitos outros, non? Que fan que hoxe pois ese panorama desolador de hai 50 anos pois sone un pouco a contos de vellas, non? Para os máis novos. E isto pois, ten que ver principalmente coa efeméride que estamos a celebrar agora. E dito isto, vou falar da modalidade, que é un tema que exemplifica un pouco o contrario. Exemplifica unha área que está ou que foi pouco atendida na lingüística galega. Entón, vou falar, pois primeiro vou intentar explicar que este tema, esta cousa rara, porque non foi un tema que non foi tratado anteriormente na lingüística galega ou non con moita moi superficialmente, non? Despois falarei de que hai, de que traballos se fixeron que se poidan enmarcar dentro deste asunto, e despois, pois, desas posibilidades de futuro que, obviamente, ten que ver moito cos meus gustos persoais ou ca miña formación, cas miñas preferencias investigadoras. Vale, entón, sobre a modalidade. O termo, na lingüística galega, pois, designa, por unha banda, as modalidades da oración, que eu creo que é o termo máis frecuente, non? É dicir, os tipos de oración, non? Declarativa, interrogativa, imperativa, etc. E tamén o que podemos chamar modalidades dinámica, deóntica e epistémica, que non aparecen realmente denominadas así, non? Pero fálase de modalidade moitas veces nas gramáticas cando falamos das perífrases modais, non? De verbos como poder e deber, principalmente, máis outros tamén como haber e ter. É desta segunda acepción do que falarei aquí, non? Da modalidade. Pero realmente, o feito de que se designen coa mesma palabra, pois, non é casualidade, non? Sino que ten razóns históricas. Téñenas na palabra modus, do latín, que foi empregada por primeira vez por Quintiliano para referirse ao que Dionisio Tracio se refería como énclisis en grego, que ven sendo o noso modo verbal. Despois, a palabra modus, empregada desde a Antigüidade durante a Idade Media, pois foi adquirindo outros significados. Algúns deles tiñan orixes anteriores, ou polo menos eses conceptos como o que temos aí segundo, que ven de Protágoras, que é un filósofo presocrático, e que máis ou menos podemos identificar que hoxe son os tipos de oración e os actos de fala. E, por último, un uso dos máis recentes, pero estamos falando do século V, VI, sería o que lle daba o Ecio, e que ten que ver que xa ten que ver máis co concepto que vou tratar aquí, non? E a conexión das tres nocións ten que ver tamén cunha certa proximidade conceptual. É dicir, se collemos unha orde, que sería o modus de Protágoras, pois é expresado mediante o modo verbal imperativo,
non? E no sentido de Boecio, pois, expresaría unha necesidade, non? Ou unha marcaxe da proposición como necesaria. Ben. Ben, o concepto que nos interesa, que é o de Boecio, pois realmente podería ser remontar a Aristóteles, non? Digamos que se refire a como o contido dunha proposición pode ser cualificado como necesario, posible, imposible ou continxente, non? Estas caracterizacións eran chamadas modi en contraposición co dictum ou contido proposicional, e xa digo que corresponden pois, co que hoxe chamamos modalidade non da oración, non? Senón doutro tipo. Temos, polo tanto, tres acepcións da palabra latina modus, atestadas nos tratados lingüísticos e filosóficos desde a Idade Media, sen que estea moi claro, na maioría de casos, que se debe entender cando se emprega o termo. Esta polisemia é, en boa medida, abandonada a partir de Kant, non? Na crítica da razón pura, que foi o primeiro en empregar modalidade no sentido moderno para se referir de maneira exclusiva á noción boeciana. Ben, esta distinción entre necesidade e posibilidade pois é un asunto filosófico de primeira orde que con Kant se ve proxectado de maneira máis acusada aínda, non? Ben, este uso de Kant pois consolídase ata chegar á lingüística de hoxe. Ben. Ben, os filósofos parten da linguaxe natural na súa análise, de maneira que era cuestión de tempo que a noción chegase á lingüística. Pero o certo é que iso non acontece ata a segunda metade do século XX, non? Sobre todo, pois, a partir do traballo de filósofos como von Wright, que, por exemplo, Palmer, que ten unha serie de obras que son referencia no campo da modalidade, pois cita explícitamente a influencia de von Wright. En boa medida, as clases modais que atopamos en von Wright teñen continuidade na lingüística. Perdón. As clases das que fala von Wright son a aléctica, a deóntica e a epistémica. A aléctica realmente ten moi pouco uso na lingüística porque ten que ver ca verdade, non? Que é un tema filosófico moi importante, pero que en realidade nos enunciados lingüísticos pois é moi pouco frecuente, non? É sustituída pola dinámica, que ten que ver pois con estes significados de capacidade e necesidade. Vale. Isto sería a versión estándar da modalidade en lingüística, non? Teríamos tres tipos que típicamente son exemplificados mediante os verbos deber e poder, que corresponderían aos dous polos dous polos semánticos, non opostos, o da necesidade, que sería o de deber, e o da posibilidade, que sería o de poder, non? No seu significado dinámico, os auxiliares pois atribúen ao primeiro participante, é dicir, ao suxeito, unha necesidade, unha capacidade, non? Así, o exemplo 1A, debo sair de aquí canto antes, pois expresa unha necesidade interna do primeiro participante, mentres que un B expresa unha capacidade tamén do primeiro argumento, non unha capacidade neste caso. Pois no significado deóntico adoitan asociarse os termos de obriga e permiso, que de alguma maneira pois tamén ten que ver o permiso pois coa posibilidade e a obriga coa necesidade, non? E por último, a epistémica pois tamén teria que ver coa necesidade e coa posibilidade no sentido de desde a perspectiva do coñecemento de quen fala, non? Como, é dicir, ao final ten que ver coa certeza e coa incerteza.
Vale. Pasamos agora a como foi tratado isto na lingüística galega. Vale, non é a miña intención facer aquí unha historia detallada da lingüística galega, nin moito menos, pero sí fornecer un contexto mínimo que permita comprender o estado actual da investigación sobre a modalidade no ámbito galego. A lingua galega ten unha historia irregular, iso é ben sabido, e isto ten como consecuencia un desenvolvemento moi tardío da súa lingüística. Os estudos gramaticais en particular atópanse nun estado moi deficiente ata ben entrado o século XX. Cidrás e Duber García explican esta precariedade aludindo a factores como a situación legal ou alegal, a situación social do galego, o escaso peso da gramática no programa ideolóxico de construción nacional e a secular exclusión do galego dos estudos universitarios e do ámbito académico en xeral. Este estado de abandono pois empezase a superar a partir dos anos 60 coa entrada do galego no ámbito académico, sobre todo a partir da fundación do Instituto da Lingua Galega, que desenvolverá pois unha actividade moi intensa en diferentes ámbitos lingüísticos, que creo que é algo que nos quedará claro ao longo destes días. Álvarez fala aquí dun período de expansión en que a lingüística galega estivo nun proceso permanente de construción que abranguería os últimos 50 anos e que está marcado por 4 preocupacións principais. A prioridade da lingua oral no traballo de campo e na descripción lingüística, o estudo da tradición escrita e a elaboración de recursos a partir dela, o desenvolvemento da variedade estándar e máis a difusión dos resultados da investigación en diferentes frontes. Por lo tanto, as liñas de investigación do ILGA favorecen, por motivos históricos evidentes, a lexicografía e a dialectoloxía, de maneira que os estudos de gramática non foron os máis privilexiados. Con todo, desde o nacemento do ILGA, a gramática ten unha presenza notable e moita continuidade, aínda que non sexa o abeiro de grandes proxectos como o Atlas Lingüístico Galego ou os tesouros informatizados da lingua. E mostra desta continuidade e deste certo fervor gramatical, pois é a aparición no ano 86 do que se pode considerar a primeira gramática moderna do galego, a de Álvarez Regueira e Monteagudo. É bastante significativo que en apenas 10 anos esta gramática pois queda prácticamente obsoleta coa aparición das gramáticas da lingua galega de Freixeiro a partir do 98 e de Álvarez e Xove no 2002, que se converteron nas obras de referencia das últimas 2 décadas. Vale, entón, cal é o lugar que ocupa a modalidade na gramática galega? Realmente este tema ten moi pouca presenza. Nestas obras de referencia, nas gramáticas que acabo de mencionar, podemos detectar pegadas da modalidade no tratamento das perífrases verbais, do modo verbal, dos adverbios, dos marcadores textuais, pero non hai, digamos, un apartado de modalidade, non? Nestas obras, en boa medida porque están organizadas alrededor de categorías formais e non funcionais. Esta tendencia, a partir das categorías formais para a análise, é dominante nos estudos sobre a modalidade en xeral e verifícase tamén nos achegamentos galegos a esta área. Un dos primeiros conxuntos de formas lingüísticas en recibir atención particular fora dunha gramática de referencia, en liña co seu peso na concepción da categoría da modalidade. Non víamos antes Deber e Poder, pois que son o máximo expoñente desta categoría, pois son os auxiliares modais. E temos que citar aquí o traballo de Montero Kuper, non sei se o pronuncio moi ben, que é bastante tardío, non, por outra parte. E, ademais, explora as equivalencias entre galego e alemán, non de maneira que ten un interese contrastivo, pero tamén identifica unha serie de valores epistémicos e deónticos para os auxiliares de ver, poder, haber e ter, pero realmente non é a maior achega neste campo. As gramáticas, estas dúas que citei como referencias máis recentes, non a de Freixeiro e a de Álvarez e Xove, fan contribucións quizáis máis destacadas a
este campo. Non? Especialmente interesante, creo que a chega de Albert Xove, que é moi exhaustiva nos detalles formais, mas tamén semánticos desta área da gramática. Topamos aquí xa un concepto da modalidade ben articulado, aínda que non teña o seu apartado, sí que aparece cando miramos as perífrases modais, non? Nesta gramática. Dá conta do comportamento das perífrases, manexa conceptos como necesidade, posibilidade, obriga, non? Que son típicos desta área semántica. En calquera caso, sorprende a pouca atención que recibiron os auxiliares modais na lingüística galega fora das gramáticas, é dicir, a atención monográfica é escasísima, sobre todo se compara coa súa importancia noutras tradicións de coñecemento, non? Coa importancia que teñen estas formas para o propio concepto de modalidade, que xira en boa medida arredor das características formais destes verbos. E con isto contrasta unha atención bastante acusada aos marcadores disque e seica, que teñen un claro valor emblemático e que tamén hai que dicir que ten un uso moi extendido. Estas formas foron estudadas por Rosales Sequeiro desde a teoría da relevancia, por Sousa desde a gramaticalización, por Cidrás desde a construcionalización. Estas dúas últimas evidencian un claro interese diacrónico por disque e seica, polo seu padrón evolutivo que simplifica construcións que eran originalmente biclausais mediante a gramaticalización do verbo da primitiva oración principal. Ben, se o carácter emblemático e as peculiaridades diacrónicas poden explicar unha atención relativamente alta que se prestou á disque e seica, precisamente estes mesmos factores fan que chama a atención unha omisión case total do marcador se cadra dos estudos gramaticais galegos. Ata onde eu sei, o primeiro estudo individualizado desta forma epistémica é o artigo bastante recente de Rodríguez Espiñeira, que se centra en realidade no calco do castelán de Galicia si cuadra, non? Pero que inevitablemente estuda a orixe da evolución da forma galega. Creo que este traballo constitúe unha contribución moi relevante para a gramática galega, revélanos a recente emerxencia deste marcador epistémico a partir dunha cláusula condicional que denota un evento casual, o cal está en liña coa evolución de formas epistémicas do latino, do castelán, do inglés e do portugués. Pechando a nómina de traballos que se ocupan de formas particulares, pois temos o capítulo de Loureiro Porto sobre a necesidade e a impersonalidade, que tamén ten un carácter contrastivo, inglés-galego, e compara o compre galego co need do inglés. Creo que é un traballo moi interesante porque estuda en detalle unha forma que eu creo que está case totalmente esquecida na gramaticografía galega e chama a atención a autora sobre a súa sistemática exclusión da nómina de auxiliares modais, que sería seguramente o lugar que lle correspondería. E xa por último, temos os traballos de García Represas, que se diferencian do resto por asumir un enfoque onomasiolóxico, é dicir, que parten de conceptos como a dúbida, a necesidade e a obriga para explorar a súa expresión lingüística en galego. Ainda que o enfoque destes traballos é bastante original no noso ámbito, as súas análises resultan moitas veces un pouco superficiais. En conclusión, os traballos de lingüística galega que se interesan por algún tipo de unidade modal son moi escasos e case se poden contar cos dedos dunha man. A modalidade como tema de investigación está case totalmente ausente na gramática galega e as unidades modais estudadas foron tratadas xeralmente de maneira atómica sen atender o conxunto de recursos modalizadores da lingua. Faltan, polo tanto, estudos que se interesen polo propio concepto de modalidade, que é un concepto moi problemático, que intenten crear marcos para tratar todas estas formas e ademais tamén estudos de detalle de pezas lingüísticas que en moitos casos seguen sen estar atendidas. Vale, creo que vou un pouco rápido, pero xa é tarde, supoño que tamén se agradece.
Vale. Os avances nos estudos gramaticais dos últimos 50 anos, comentaba un pouco ao principio, conseguiron deitar luz sobre moitas áreas da lingua galega e sacar o galego dese esquecemento en que se atopaba nos estudos romanísticos e que o facían un gran descoñecido pois tanto na romanística como nas ciencias da linguaxe. Isto logrouse partindo prácticamente de cero e comezando pola descripción da realidade gramatical do galego e a partir daqui pois intentouse ou iniciouse a construción aínda en progreso dun discurso gramatical autónomo e a proxección cara ao exterior destes resultados. Cidrás e Eduard García recoñecen que a gramática do galego xa non é ningún terreo inexplorado, pero o traballo que resta para a súa normalidade aínda é enorme. O desafío da gramática galega consiste na súa proxección exterior, en colocarse no cerne das reflexións teóricas da romanística e da lingüística xeral. E o que pretendo facer aquí, pois, tendo un pouco isto en mente, é explorar posibilidades de explotación desta noción para o futuro. Trátase concretamente da gramática probabilística, da lingüística diacrónica e da lingüística do discurso de interacción, que é o nome que lle dou eu, realmente son achegamentos bastante variados. Algúns destes campos pois, contan cunha fonda ou cunha longa tradición nos estudos de lingüística galega, como é o caso da lingüística diacrónica, pero, por exemplo, a gramática probabilística, ata onde sei eu, só foi inaugurada, eu creo que este ano, con un artigo que se publicou en Estudos de Lingüística Galega sobre o infinitivo conxugado, da autoría de Rivas e Brown. E nada, paso entón ao primeiro ámbito, que é o da gramática probabilística, que podemos entender pois, como un modelo de estudo gramatical que pretende explicar e, por tanto, predicir a escolla entre dúas ou máis variantes lingüísticas. Típicamente, pois, un exemplo típico serían formas sinónimas ou case sinónimas, e intenta facelo con base en factores de natureza variada, non? Pois poden ser pragmáticas, é dicir, factores pragmáticos, sintácticos, conceptuais, pero tamén xeográficos, sociais, etc. Típicamente, estes modelos empregan ferramentas estatísticas como a regresión logística, os efectos mixtos, que realmente son unha variación dos outros, e permiten modelar a relación entre unha variable dependente, é dicir, se temos sinónimos, a variable de resposta sería esta, non? Se escollen un ou escollen outro, e a partir dunha serie de variables independentes que se espera que condicionen esa variación non da primeira variable. E o tema que escollín aquí pois, para ilustrar isto é unha área que no ámbito románico suscitou bastante interese. A alternancia de indicativo e subxuntivo en xeral despertou moito interese. A alternancia tras adverbios epistémicos non tanto. Esta alternancia podémosla ilustrar pois, con o que temos aquí, non? Con esta variación entre quizáis é mellor opción fronte a quizáis sexa a mellor opción, que aparentemente é están en variación libre, non? Parece. Pero realmente, como comentarei agora, pois sí que hai factores que están detrás desta variación. Este fenómeno só foi estudado en español e isto creo que se pode explicar polo menos por dúas razóns. Por unha banda, esta alternancia non se dá fora das linguas ibero-romances, entón, pois, linguas moi atendidas como o francés ou o italiano non a teñen. E, por outra banda, o estudo deste fenómeno non foi abordado noutras variedades ibéricas, pois, principalmente o catalán, o galego e o portugués, por motivos diferentes en cada caso. En catalán, o uso do subxuntivo tras adverbios de incerteza considérase un castelanismo e explícitamente condenado polas gramáticas. En portugués, as gramáticas sancionan o uso do subxuntivo despois de tal vez, como única solución culta, e raras veces aceptan a existencia da alternancia. Eu atopei unha pequena mención na gramática de Bexara.
pero realmente nas gramáticas do portugués europeo nin sequera se menciona isto. E seguramente en portugués europeo non exista esta alternancia. En galego, pois as gramáticas non parecen ter un problema co fenómeno, pois na de Freixeiro e na de Álvarez e Xove descríbese o fenómeno como unha posibilidade máis, non? Despois de quizáis, de seguramente, de posiblemente, podemos atopar o subxuntivo e isto non ten ningún problema. Simplemente, pois o fenómeno non foi estudado como tantos outros do ámbito modal. En definitiva, os únicos estudos de referencia cos que contamos son os que estudan o español ou as variedades do español. Relato algúns factores interesantes. O que ten o mellor establecido na literatura, pois seguramente sexa a relación do subxuntivo coa referencia temporal ao presente e, sobre todo, ao futuro. É dicir, que se o verbo fala do pasado, é menos probable que atopemos o subxuntivo. E ben, isto xa desde os anos 70 en estudos de corpus se apuntaba, e desde entón, pois, en moitos estudos con diferentes deseños experimentais, pois, viuse verificado tamén. Outro factor que parece afectar a distribución do modo é o grado de incerteza que codifica o adverbio, pero aquí os resultados son bastante desiguais. É dicir, por exemplo, o esperable é que adverbios de posibilidade, como quizáis e tal vez, que codifican un grao menor de certeza, unha dúbida maior, que, por exemplo, outros que tamén permiten o subxuntivo, como posiblemente e probablemente, pois o esperable é que os primeiros teñan maior uso do subxuntivo. Quizás asociando o subxuntivo a esta incerteza, a irrealidade, e outros factores que tipicamente se asociaban a esta marca. Pero xa digo que os estudos, os resultados de algúns estudos apuntan nesta dirección, pero hai outros que non. E, ademais, non é moi común incluir varios adverbios nestes estudos, comparar o comportamento de varios adverbios. Cando tratamos co modo e co modalidade, pois é moi frecuente falar da polaridade, é dicir, da negación, non? Por exemplo, hai unha clara interacción entre a negación e a selección de modo nas cláusulas completivas. É dicir, creo que é no positivo, non creo que sexa no negativo. Aí claramente a negación determina cal é a selección modal. Porén, os estudos que investigaron o papel da polaridade neste ámbito, pois sorprendentemente non detectaron ningunha asociación estatísticamente significativa entre a negación e o modo neste contexto particular. Outros elementos que afectan a selección de modo, de acordo con estes modelos probabilísticos, pois teñen unha natureza non semántica. Podemos citar, por exemplo, o tipo de cláusula, se é subordinada ou principal, o lexema verbal. Hai unha asociación tamén, como no caso da negación, hai unha asociación histórica entre o subxuntivo e as cláusulas subordinadas. De feito, o nome do subxuntivo ven precisamente disto, pero os estudos sobre o subxuntivo nesta área detectan precisamente o contrario, que é máis común atopar o subxuntivo en oracións principais que en oracións subordinadas, neste caso concreto. E despois, en relación co lexema, pois estes mesmos estudos detectan maiores índices de subxuntivo cos verbos máis frecuentes, por exemplo, ser, que é o verbo máis frecuente, e outros verbos auxiliares. E isto é interesante en termos de gramaticalización, por exemplo. E despois tamén hai variables non lingüísticas que condicionan o uso do subxuntivo. Pois o subxuntivo asóciase coa lingua escrita e cos rexistros formais, e outras fontes de variación témolas na procedencia xeográfica e na idade dos falantes. Entón, eu creo que as conclusións que deste asunto se poden tirar son moi variadas e bastante relevantes para áreas chave da gramática, porque moitas veces as expectativas que temos sobre a selección de modo, pois aquí vense defraudadas neste contexto concreto. É dicir, un contexto que funciona de maneira bastante independente, diferente a outras áreas da lingua.
E, ademais, é necesario non só o estudo de máis linguas, non sexa de maneira individualizada ou contrastiva, senón tamén a inclusión de maior número de adverbios, non? Porque os estudos do español, que son os únicos que hai, focalizan de maneira moi acusada sobre quizás, en detrimento de outras formas que tamén combinan co indicativo, como tal vez, os adverbios en mente, etc. Vale. O seguinte ámbito é o da lingüística diacrónica. Desde os primeiros achegamentos á modalidade, pois houve un grande interese pola súa diacronía, é especialmente patente isto no caso dos auxiliares modais, que ten unha evolución bastante interesante que supón un progreso, non, que transita pois polos varios tipos de modalidade, primeiro a dinámica, despois a deóntica, despois a epistémica, aínda que isto se vexa matizado en investigacións recentes, é digamos, a visión tradicional, non? É digamos que no plano diacrónico é unha área moi ben sobre a que houve moito interese, non? Vale, os verbos auxiliares do galego medieval foron estudados con bastante detalle, pero do seu tránsito ata o galego actual sabemos moi pouco, polo menos no referido estritamente á semántica modal. Isto, por suposto, ten que ver coa escaseza de datos para os séculos XVI, XVII e XVIII, pero quizás esta área da gramática sexa unha das que mellor permite superar as eivas do noso rexistro escrito. O que fixen foi buscar os 4 verbos auxiliares modais principais do galego, haber, ter, poder e deber, no corpus Gondomar para a Idade Moderna, e 2 deles, haber e ter, superan as 300 ocorrencias, poder rexistra máis de 100 exemplos nese mesmo corpus, e só deber queda por debaixo do medio centenar. De maneira que hai un número bastante grande de exemplos que permitirían levar a cabo unha investigación empírica, non? Ainda que se poida despois entrar máis ao detalle de ese número de exemplos pois representan unha gran variedade, por exemplo, de autores ou non. Pero en calquera caso, hai material aí para explorar, non? Con todo, eu estudei os adverbios, non? E cada quen mata do que trata, e do que quería falar aquí era, pois, neste caso, de seguramente na lingua medieval. Polo menos desde finais dos 80 houve un grande interese pola evolución dos adverbios epistémicos, non só os verbos modais foron atendidos desde este punto de vista. Canto a metodoloxía, pois no caso do galego, os adverbios sofren aínda maiores limitacións de datos que os verbos auxiliares. Os adverbios, pois, en xeral, son moito menos frecuentes que os verbos. Por exemplo, pois, seguramente é moi pouco frecuente na lingua medieval, está prácticamente ausente da lingua moderna ou do galego medio, non? Porén, o seu estudo pormenorizado, tanto desta forma como doutras, e a atención aos tipos de texto, unha atención máis cualitativa a estas formas, pois creo que poden resultar moi proveitosas, non? Vale, o desenvolvemento de mente, pois, como sufixo, é algo moi ben establecido, é un exemplo clásico de gramaticalización, pero ten unha particularidade que é que se trata dunha innovación dos rexistros elevados, non? Un pouco fronte á idea máis establecida de que é na coloquialidade onde se dan as innovacións, pois realmente os adverbios en mente son algo que xorden na alta poesía do latín, e que mesmo en contraste coa prosa teñen usos máis innovadores na poesía que na prosa, non? Xa entrando no referido ao caso do seguramente no galego medieval, pois na prosa notarial funciona como un adverbio de maneira, é dicir, de maneira máis próxima ao que originalmente era a construcción latina, mentres que, ben, isto poderíamos simplificar, pois sería algo así como vir seguramente a estas terras, andar seguramente polo territorio.
que quere dicir de maneira segura, a salvo, que é un uso dificilmente atestable na lingua actual. Podemos pensar casos, é dicir, pode nos soar natural, pero despois na práctica non existe nos corpos ou quedan digamos, fosilizadas certas colocacións que teñen que ver pois co que era frecuente na Idade Media. Iso na prosa notarial, non ten, digamos, os usos máis próximos ao latín. Na prosa non notarial, pero sobre todo na lírica, o uso como adverbio de maneira convive con usos modais moi próximos aos actuais, non, coa peculiaridade de que o significado de seguramente non era o de probabilidade, non, que polo tanto dúbida do galego actual, senón o de certeza. Creo que é interesante contrastar isto cos estudos sobre o cognado castelán. De portugués a verdade é que non atopei prácticamente nada. Eu creo que tamén falta moito por estudar destas formas en portugués, pero tampouco son un gran coñecedor da literatura. Pero por iso falo do castelán, non? E os estudos do castelán, do seguramente castelán, pois revelan un desfase realmente de 200 anos na aparición destes usos modais. É dicir, os do galego danse xa desde os primeiros escritos documentados, desde a primeira metade do século XIII, e no castelán temos o adverbio tamén desde esta época, pero os usos son exclusivamente de maneira, é dicir, os máis primitivos, non, digamos así. E realmente temos que esperar ata a segunda metade do século XV para atopar usos modais pois do tipo que temos hoxe en día, non? De seguramente, non como ese adxunto verbal. En este sentido, Compani, que moitas veces non sei se é compañe, pero todo o mundo di Compani, pois ela di que o desenvolvemento dos adverbios en mente en castelán tivo unha alta dependencia dun tipo de texto literario e culto, concretamente a prosa sapiencial, que é un tipo de texto que non ten equivalente, polo menos directo, en galego medieval, da mesma maneira que a lírica galega non o ten en castelán antigo. Entón, eu creo que isto nos advirte sobre a importancia das tradicións discursivas, das que falaba onte o profesor Cabatec, porque os textos líricos probablemente serviron de catalizador na emerxencia destes usos modais de seguramente, porque constitúen un bo campo de cultivo para a semántica intersubxectiva, é dicir, a semántica da interacción. Non son unha boa parte destes textos está escrita en primeira persoa e fai referencia explícita a un interlocutor, non, como é ben sabido. Entón, a pesar das limitacións empíricas do estudo diacrónico de unidades modais do galego, particularmente dos adverbios, non? Pois creo que botar un ollo a esta realidade pois pode dar resultados moi frutíferos. Exemplos como este ilustran a importancia de atender ás tradicións discursivas como que poderíamos chamar macrolocus da mudanza lingüística, non? É dicir, a mudanza lingüística ten lugar, digamos, nos tipos de texto, na práctica real e non tanto na lingua como abstracción. E tamén creo que sinala a importancia cualitativa que poden ter datos cuantitativamente pobres. E con isto, con este asunto da importancia de botar dos estudos cualitativos, non, que parece que están un pouco xa pasados de moda, non, ante o auxe da estatística, pois con isto conecto xa co último apartado. Vale, é dicir, vou falar aquí da lingüística do discurso e da interacción. Realmente trátase de achegamentos moi variados, preocupados, ou que ten en común unha preocupación pola realidade discursiva e da interacción, é dicir, de como e onde se usan, pois neste caso, os marcadores modais. Un termo de uso xeral neste tipo de achegamentos é o de stance, ou posicionamento, o cal fai referencia ás funcións dos elementos modais, non só nos estudos puramente lingüísticos, senón tamén en disciplinas como a sociolingüística, a análise do discurso e a antropoloxía, é dicir, un campo amplísimo.
Un dos modelos máis influentes para a comprensión do posicionamento, do stance, é o de Dubois, que descompón esta noción en tres aspectos relacionados triangularmente aí nese triángulo, que serían avaliación, aliñamento, despois temos positioning, que nos coloca un problema de traducción, porque se traducimos stance como posicionamento, pois positioning non temos moi ben como traducilo, non? Pero digamos que son nocións diferentes. Bueno, incluídas, non? No concepto xeral de stance. Temos dous posicionamentos diferentes. Stance é entendido desde esta perspectiva como un triple acto simultáneo mediante o cal un actor avalía un obxecto, posiciona ese obxecto con respecto a si mesmo e con respecto a outros suxeitos e se aliña tamén con outros suxeitos. Por exemplo, unha consecuencia destacada dentro do traballo do propio Dubois ou da sintaxe dialóxica, que se interesa por como os falantes manexen a interacción a partir da reproducción a reproducción parcial e selectiva do que dixeron antes os interlocutores. En estes achegamentos discursivos e interactivos, o termo de modalidade é moitas veces empregado para designar a expresión lingüística do posicionamento ou das actitudes na lingua. Da mesma maneira que o posicionamento é un concepto moi amplo, pois aquí modalidade é un concepto tamén moito máis amplo e, polo tanto, vai ben máis alá dos verbos auxiliares modais, que son a expresión prototípica, canónica da modalidade. Por exemplo, recoñécese o papel fundamental que xoga a frecuencia de uso na consolidación dun número reducido de unidades como marcas de interacción, como marcadores discursivos e conversacionais. Un bo exemplo deste programa de investigación é o estudo de, creo que é Korkoinen, unha cousa así, que xa é un clásico, prácticamente, sobre o posicionamento epistémico en inglés americano. Nos seus datos, o marcador máis común é o que ela chama frase epistémica I think, que envolve múltiples funcións en posición inicial. Unha delas é a que chama o deseño do enunciado orientado ao receptor, que se pode ilustrar con este exemplo. Aquí unha das participantes mostra desacordo co que expresou a outra na quenda anterior e emprega I think para introducir a súa aserción, que sería un pouco como creo eu, non? Máis que penso, creo que creo é máis frecuente en galego. Neste caso, é dicir, digamos, neste caso, Doris proponlle a Sam, que dícheslle algún tipo de erva, e a outra dille, non, delle un pemento. Eu creo que lle diches unha erva, non? E a outra acaba dicindo, pode ser, se cadra delle un pouco de basil, creo que é alfábega, non? Creo que non está no dicionario da RAC, pero creo que é a traducción que corresponde. Polo tanto, aquí I think, neste contexto, a súa función non é a de introducir non é a de formular unha hipótese, senón que é a de suavizar este xuizo que xa foi rexeitado pola interlocutora anteriormente. É dicir, o que está a facer a emisora é botar man dunha forma que codifica dúbida para atenuar a forza da súa aserción, unha aserción que nese contexto podería constituir unha ameaza para a imaxe pública da súa interlocutora. Polo tanto, o que conclúe Korkoinen aquí é que I think e outros marcadores epistémicos teñen un rol fundamental no deseño e no redeseño das intervencións en contextos de interacción. Cito, por exemplo, outros estudos na mesma liña. Realmente, hai estudos deste tipo sobre moitísimos marcadores modais. Cito, por exemplo, o de Corneli sobre, a lo mejor,
que tamén di que non é só empregado para introducir hipóteses con información nova, senón que tamén convida o interlocutor a confirmar ou rexeitar a información proporcionada e, polo tanto, xoga un papel no proceso de troca de quenda tamén, non? Ben, pois xa como conclusión, neste campo tan amplo, pois a noción de posicionamento incide na interacción da modalidade coa situación social e coa negociación discursiva que levan a cabo os participantes na interacción e, polo tanto, préstase atención aos recursos mediante os que construen a súa imaxe pública, mediante os que se expresan actitudes cara ao que se di ou que mostran o seu aliñamento ou non aliñamento co discurso precedente. Pois esta amplísima área de investigación creo que abre numerosas posibilidades para os estudos dos marcadores modais do galego que teñen efectos discursivos e pragmáticos que en boa medida aínda non son descoñecidos. E isto é todo. Moitas grazas. Non é unha pregunta, simplemente cando falaches do tiple co valor de cacharreta na Arousa, exactamente igual sería en Cambados. Eu xa vi que Piñeiro cuchicheaba contigo, Comigo, por eso ao sí, final é exactamente igual. lle preguntei se Cambados tamén se decía tiple. Sí, sí, Entón é cuestión que os de Cambados proporcionedes o vosso léxico. Eu xa a Piñeiro que me pasase o detalle do tiple en Cambados, pero vou tomar nota xa agora. E logo despois, cando Díxeme falaba... que tamén se di cacharreta, pero que tamén hai o tiple. Un tarro que era dos alcriques ou dos patagillóns que se usaban para pasamexas. Era iso. A cacharreta é máis grande co tiple. O sea, a cacharreta é máis grande. O tiple é máis pequeno. Na illa o tiple é o mesmo que a cacharreta, que era efectivamente unha lata de alcrique. Sí. Bueno, pero di que logo o cacharro ten tres tiples ou tres cacharretas. O sea, o que é o grande, o cacharro, e a pequena, que era, bueno, non sei se a lata de alcrique eran unhas latas grandes de conserva de agulla. Sí. Son latas grandes, así tal, que eran máis ou menos dese tamaño, así de altas, que a lata do alcrique, que era que se usaba como medida para moitas cousas, entre elas para as ameixas. E entón eles din, o cacharro ten tres cacharretas, pero a cacharreta aquí chamas alcrique. Tomo nota. Para Gonzalo, xa lle pasa a regueira que está. Ti antes entendinche, ao mellor entendinche mal, cando falabas da Boucía, decías que o nome originario debía ser Ousía. Non entendín ben. Non, digo isto, como decías que era unha forma única, eu digo isto porque en Cambados existe o topónimo Ouso da Torre. Non sei se, como falabas de que Ousía era un topónimo único, digo se ese Ouso da Torre ten que ver con esa Ousía. Bueno, en canto a orixe tamén. Así pillasme así, non sei se ten algo que ver. Cando digo que é topónimo único, refería ao topónimo único como núcleo de poboación, é dicir, no nomenclator dos núcleos habitados. E non sei se ese Ouso, pois non sei que lle parece a do Santa Mariña. Pero se ven de ábsida sería rara o masculino. Non sei, porque tamén ás veces hai unha alteración de xénero, porque non sei, pois non che sei. En principio unha ábsida ten que ser nun edificio religioso, creo eu. Entón non sei, pero o Ouso da Torre, non sei que pode ser o Ouso da Torre, así pillasme, nin idea. E o que tampouco teño... Pois, o que tampouco teño claro, creo que xa comentei, é se era Ousia ou era Ousía. O que sí que o interpretaron como se tivera o I tónico, hoxe todo o mundo di Oucía. É dicir, o que revela que era Ousia ou Ousía é a documentación.
a documentación escrita, porque leva 200 anos sendo Boucía. Entón, non sei. É o que pasa un pouco coa oscilación de Brandia e Brandía. Os que non coñecen o topónimo original din Brandia, din Brandía, con todas as terminacións, por exemplo... A da papeleira, dis. A da papeleira. Pero originalmente a aldea é Brandia. É dicir, esta oscilación parece. Agora que falades de... Non sei onde o lin... Perdón. Non sei de onde o lin unha vez. Que unha forma galega, nalgún documento, en vez de ábside, aparece óusia. Si pode ter aplicación, o millor, por algunha construción, algunha especie de sartego que fora máis ou menos monumental, ou iso que poidera estar no fondo dos... Porque a min pareceme realmente moi oscuro. Pero ocurríseme este así, a salto de mata. Que usen óusia para ábsida. Eu creo que sí, que esta é unha forma ben documentada, e aparte que ten o paralelo do portugués, e aí non hai dúbida, está ben documentada. A miña dúbida era se en concreto este lugar en Gondomar, se era óusia, como parece ser que é a forma máis habitual en galego, ou era ousía, que é a forma estándar do portugués. Porque como hoxe só din Boucía, entón eu o que comentei é que se interpretaron Boucía, o mellor é que o ixa era tónico, porque senón supón aí unha dobre, pero tampouco non temos certeza, porque é un topónimo que hai 200 anos que deixou de ser vivo. Hoxe a xente di Boucía, como se fose da familia de Bouza. Entón, pero o sustantivo óusia está ben documentado, supoño, non ten problema. Son dúas cousiñas moi pequenas. Unha no de Charo era co de Changüí, que non está registrado, pero cando eu era rapaz en Vilalba, dabanlle Changüí a alguén cando lle facía unha trampa, ou sea, o de Changüí. Dar Changüí. Sí, o de Changüí. Dar ou facer, sí, dar Changüí. Dar Changüí. Eso era... Sí. Non. Na miña infancia, por completo. Eu hoxe supoño que xa non, pero bueno, cando eu era rapaz, sí. Creo que en Dalí, por menos, é voz de xogadores de naipes. Nós non era nos naipes, era nos xogos de, non sei, ou... Sí, nós tamén nos xogos normais, pero o que quero comentar, nós decíamos, por exemplo... Era facerlle unha trampa a alguén, facerlle un truco para gañarlle, non? Pero vou explicar en que consiste o truco de dar Changüí, porque en Lalín dicímolo como dar Changüí, sempre co verbo dar. Dar Changüí é facerlle ver ao outro que un é máis torpe do que é. Por iso digo que é das cartas, porque nós, por exemplo, nós xogando o futbolín era normal. Dame Changüí 2-0, a partida tiña 6 bolas, e xogabas contra un que era máis inexperto, e dábaselle Changüí, e entón empezaba a partida con 2-0. Isto era dar Changüí. Pero, en cambio, eu creo que nós tiñamos conciencia de que era cousa dos xogadores de cartas, cando se usaba. Porque nos xogadores de cartas chamanlle Changüí a un individuo, ou ben unha parella, que forma parella xogando. Nas primeiras partidas simulan que son máis torpes ou que son que xogan peor, para que os outros se confíen e aposten máis, porque ten que ver co xogo e co diñeiro. Pero en Lalín é palabra vivísima, vivísima. Dar Changüí, que se aplicaba a outras cousas nos xogos, pero creo que teñamos conciencia de que era dos xogadores de cartas. Pero os dos significados coinciden co que ten Argentina, Uruguai e Río Grande do Sul, o que ten nesa área. Non coincide cos significados que teñen en Perú, nin en Honduras, Venezuela, México, Cuba, etc. É só desa área e é o significado que ten tamén en Linfádogo. Eu algunha vez que busquei, porque é unha palabra que me interesaba, eu teño viva, creo que eu sei por escrito en alguma ocasión, cheguei á conclusión de que viña de Cuba, non sei por qué, ao mellor... En Cuba ese significado non o ten, pero puido vir de América, puido vir de Argentina. Ou pudo vir a Argentina, mellor. Eu creo que o significado que saiu, que saltou nunha obra de Betanzos...
Agora apagaste. No, agora está apagado. Pero antes estaba encendido. Digo que o significado que aparece en Betanzos que é previsible que haxe máis sitios, claro, decir, falamos do que está recollido en vocabularios, pero hai moito lexeo que non está recollido. Entón, o significado de Betanzos, que previsiblemente haxa en máis sitios, claramente veu da emigración americana. E tuvo que vir realmente a emigración cara ao Río da Prata, porque onde hai ese significado, dá igual que sexa Río Grande do Sul, que sexa Uruguai, que sexa Buenos Aires, non? É máis difícil que ese significado viñera de outro lugar da América, porque en outros lugares da América ese significado non está tan extendido. Algo en México, pero non é o significado principal que ten en México, non? Entón, é fácil que viñera, porque efectivamente houve unha intensa migración americana cara a estes puntos, non? O significado que ten nas Rías Baixas non ten nada que ver con iso. Nada de nada. Non hai maneira de pillalo por aí. É outra cuestión, unha cuestión que te quería comentar, é que ti dicías coaledro, pero eles din pechado, coaledro, e ademais sería coherente ademais co corletum, non con esa tercera. Claro, ten que ser, ten que ser coledro, ledro, sí. É coledro. O que non comentamos é cando chegou a esta conclusión por parte da Comisión de Toponimia, presentósenos o dilema se ese qua hoxe é un castelanismo que debe ser, en principio, como é zona de cuatro cuando, o que podemos pensar é que resulta interferido por cual, pero ese cual pode non ser o do castelán, pode ser o autóctono, porque ali nesa zona, entón, por iso, por prudencia, non lle tocamos, aínda que esa sílaba inicial non é patrimonial. Creo que o Concello tiña unha información do Changüí betanceiro firmado por un betanceiro. Eu non son das aforas de Bilbao, non estou mismo en Betanzos, e a min soname totalmente extraña, pero este sí é do norte. E di así: estar de Changüí, estar vacilando, estar de parranda, sen ter que traballar, estar de coña. Segunda, tomar un changüí, tomar algo fino, coñabó, cubata caro, whisky, nunca viño ou cerveza. Darlle de changüí, darlle co calcañar, darlle un toque chulo a un balón, darlle ao azar e acertar. O cabrón deulle de changüí e meteu gol. Mándasme un WhatsApp con todo iso. Alguna pregunta máis? No, eu quería aproveitar esta rolda de intervencións para decir algo que lle decía antes a ela. Vamos a ver, nós, cando decimos que volcamos no tesouro palabras ventureiras que andan por aí, moitas veces, claro, naturalmente tratamos de volcar artigos publicados, teses, tesiñas, etcétera, etcétera. Andamos buscando tamén na rede estas outras obras espontáneas que aparecen, que un tipo recolle flora e fauna en Trabadelo, provincia de León. Bueno, nos volcamos ese léxico que ele nos dá destes naturalistas aficionados que fan flora e, sobre todo, fauna, que teñen nomes de paxaros ou nomes de insectos e demais, do deberín natural levamos baixados centos de palabras, non? E así doutros. Entón, nos volcamos iso. Pero eu tamén agradecería que me mandedes este tipo de palabras que aparecen, porque probablemente a un ocurrese media dúcia e a outro outra media dúcia. Nunca vai facer nada con esa media dúcia, porque non vai escribir un artigo con media dúcia de palabras da súa aboa. Pero esas palabras non se debían perder. Entón, eu teño aberto sempre un Excel que se chama Nas Crevas, que recolle estes restos dos naufraxios, digamos, non? Entón,
Se a mí me mandades, podo vos poñer aí o meu enderezo, pero está na página do ILGA, está na página da universidade, se cando se vos acordan me mandades simplemente un correo electrónico dicindo tal cousa, significa tal en tal sitio, eu vou nas metendo nese Excel das crebas e periódicamente subas ao tesouro. Entón, bueno, non se necesita que fagades un glosario da vosa localidade, non necesitades facer unha tese, unha tesiña co vocabulario da zona, non necesitades escribir un artigo de revista, nin nada. Simplemente, pois, a min me decides que tal palabra ou tal expresión en tal sitio e eu vou xuntando e cando teño un feixe suficiente, subo, non? Porque... Bueno, poden ser idiotismos ou non. Ou non, porque ti fíxate o changüí, para canto dá. E parecía que non era nada, e parecía que era un exotismo que decía non sei onde, pois empezas a mirar. E comprobaches en Asturias que teñen tanto cubanismo? Non teñen, non atopei para nada, non atopei en ningún outro sitio. O chigre para os postos da... Pero non atopei, o que non quer dicir que non o haxa, ollo. Chamoume a atención en Asturias, todo o mundo lle chama chigres tamén. De broma, porque claro, en Ribadeo houve moita migración americana, están todos os indianos. É dicir, na Mariña de Lugo ten que haber changüí traído tamén polos tal. O que a mí me sorprendeu é que na Mariña de Lugo non teñen changüí con este significado. E entón andaba buscando a ver, entón, que o que din os mariñeiros, non o cobran ou buscaron outra solución. E foi cando me atopei con que eles lle chaman chona. Entón, claro, non incorporan unha palabra con ese significado. Pero entón, changüí, Ribadeo, como era? Está... Pero dis, está o changüí, dá o changüí, está de changüí? Dar ou estar. Pero como é dar changüí e estar de broma ao mesmo tempo? Sí. Dar de changüí ou dar changüí. Sí, ambos. Estar como estar de conta. E unha expresión con dar changüí para que signifique, como dirías, que queres me dar changüí, que estás vacilando, ou como é? Sí, eu non son privada. Non, pero digo, sería así nese contexto. Máis preguntas? Pilar? Agora sí, debe estar o... Exactamente, que darlle. Eu vou cambiar de palabra aventureira, enda que foron todas moi interesantes, pero para referirme ao Tabirón, que falabas tamén, non? Que unha palabra aventureira de boa aventura, efectivamente, neste caso, non? Pero é unha observación porque escurece un pouco máis o tema, porque creo que non vai na liña do que ti propuñas, non? Porque efectivamente, vamos a ver, eu nunca, na miña casa nunca escoitei que chamara ninguén a Kenya por ese nome, non? Pero tamén é verdade que eu recordo que meu pai, cando andaba nos barcos da empresa de Vigo, de Vieira, pero vamos, esta empresa tiña un conxunto de barcos que iba a ser para efectos fiscais, non unha empresa diferente, que se chamaba Pesqueiros Tabeiróns. Ben, estamos falando dos anos 60, 70, pero estuve vendo logo en internet que aparecen as cousas máis increíbles. Esta é unha serie de barcos, foron os primeiros de ferro para ir a pescar fora, non? Eu creo que pola forma tamén, porque tiña o recordo a proa así puntiaguda, tal vez fose por eso, non? Que os primeiros desta serie son de principios dos anos 40, creo que aquí do 42 ou 43. Obviamente, a xeneralización literaria, que vin agora tamén no Tilga de Tabeirón como Kenya, é dos anos 70 para cá. Pero os primeiros registros son dos anos 40, O primeiro registro é dos anos 40. Non sei se non será anterior. Cando se gravaron os contos de Joselín? Porque hai un conto de Joselín, aquel que foi alcalde de Baiona. Joselín, alcalde de Baiona, un des...
que ten este que gravaba así falando deste modo. Ten un conto que se titula O Tabeirón, e eu creo que foi ese conto que divulgou esta palabra por aí adiante. Eu sei de moita xente que sabe os contos de Joselín de memoria. Sí. Claro, pero non sería tanto o asunto de onde pudo sacar esa... De onde era? Él era de Bayona. De Bayona, claro. Estaban falando desa zona, porque... Él era de Bayona. Isto que che conto é de Vigo, de esa época, precisamente. Pero eu creo... Quer dicir, non... É Papona, así, efectivamente. Pero en todo caso poden ser usos non populares espontáneos que axudan a triunfar. Vamos a ver, eu creo, por exemplo, o triunfo de Bagalume, que era unha forma no pobo prácticamente inexistente, e hoxe non hai ningún galego que non saiba o que é un Bagalume, débese á revista, fundamentalmente á revista. Bagalume non é un invento en si mesmo, porque a palabra existía e en Brasil existe, sobre todo existe no Paraná. Pirilampo. O Pirilampo sí que foi unha creación, pero Bagalume, bueno, pode ser simplemente eufemístico por cagalume, porque claro, moito máis así, decir Bagalume que cagalume, entón, incluso, claro, con unha imaxe suxestiva, porque vai vagando pola floresta, estas cousas, pero que decir, invento non é, pero había un por acaso, cando Alonso Montero fixo aquel inquérito dos bichos que facía, que eran os anos 50 e moitos, atopou un Bagalume. No Atlas non hai Bagalume, eu creo que hai un no Atlas. Claro, nós fixemos as enquisas xa a mediados dos 70. Quer dicir e as tartarugas, que me contaba das tartarugas? É dicir, todos os nenos, incluso falando en castelán, falaba das tartarugas. Quer dicir que pode haber algo social que impulsa, non? Entón, que Pescanova ou quen sexa teña un barco que se chame Tabeirón ou os Tabeiróns, naturalmente impulsa iso, porque ademais é que é eufónico o Tabeirón, por riba un monditongo polo medio, que máis queremos? Eu sospeito que é o topónimo Tabeirós reciclado para aplicarlo porque ten un sonsonete parecido ao castelán tiburón. Quero dicir que eu sempre pensei nisso. Dá o pego. Pero eu creo que no Tilga, creo recordar agora de memoria, que o primeiro registro, non sei se do 47 ou do 48, por aí, pero logo, cando triunfa masivamente, é xa iniciada a segunda parte do século XX. Hai Tabeirón de topónimo, non? Antes xa non... Bueno, a festa de Tabeirón, o día da festa de Tabeirón, la Barta. É un topónimo inventado. É un topónimo inventado. Porque dicir que os primeiros registros que aparece como Tabeirón de tiburón, segundo veo aquí, a ferramenta fuciño de Tabeirón ou marrajo. Este é do 74 e hai un antes de 72. Joselín son dos anos 30. Joselín. Pero non se trasladou ao ámbito, non se trasladou no ámbito literario, porque eu entendín que viñas a decir que porque podía vir do ámbito literario traspasarse o uso... No, eu que decía que, a ver, que ás veces, igual que hai palabras desafortunadas... É literaria. É dicir, hai palabras que teñen a fortuna de que teñen éxito. Entón, cabe que de usos, eu non digo que vaya do campo literario, senón que se generalizan en determinados ambientes de tal maneira que pode pasar que o tipo que lle dá os nomes de peixes a un que recolle en Porto Novo, cando el di do barro non sei quanto apelídase, cando el recolle o léxico de Porto Novo e fai un blog en que recolle o léxico de Porto Novo, el pon Tabeirón tiburón. Entón, ou el quixo oír Tabeirón, ou oír Tabeirón. Entón, cando outro señor de Campo Lameiro di que se chama Tabeirón, claro, de Campo Lameiro queda un pouco máis lonxe da costa, pero non deixa de estar ali, está
ao oeste da depresión meridiana, polo tanto, Rías Baixas igualmente. Entón, cando este señor, que é un señor con formación, porque foi cura no seu tempo, porque dirixiu unha capela de música, etc., etc. Cando este señor di que ali lle chaman Tabeirón, non creo que estea mentindo, el cree que está dicindo algo. Entón, algo que corresponde coa realidade. E outro era de Betanzos, creo que vos dixen, que Cuns. Cuns este que... Carballo. Cuns é Mercantil. No, Cuns é o lugar, sí, pero hai un señor, chamase Xulio Cuns, que era xornalista de Betanzos, perdón, que recolle ben o léxico de Betanzos, que o consigna ben e demais, que o ten publicado, ademais, pois el ponte a Beirón. E entón digo, bueno, pois, a quen lle oíron? A quen lle oíron espontaneamente? Non están collendo voces que collen da literatura, sino que eles entenden que esa é unha voz que corresponde á lingua espontánea, que corresponde a ese sitio. Xa digo, son voces que non están recollidas con método científico, polo tanto, nós temos que poñer un punto de sospeita. Pero non deixa de ser testemunho de que tres persoas distintas recollen da segunda metade do século XX, con distintas datacións, Tabeirón e nos lo dan como se fose a forma tradicional, espontánea, etc. É dicir, que conseguiu traspasar a barreira dos ámbitos cultos, digamos, para ser percibido como algo popular, como algo que parte realmente da lingua do povo galego falante. Disculpa. Eu queria dicir unha cosa. Dicir outros datos do portugués, supoño que datos bibliográficos, pero en portugués seguramente non significa o mesmo que significa para nós. Cando, tanto en Portugal ou en Brasil, che din, vas vir mañá, e nos decimos seguramente, nós estamos querendo decir que... Pode ser que sí. Pode ser que non. E eles non entenderán iso nunca, eles entenden que con toda certeza, e iso dá igual que sexa en Valença do Miño ou na Foz de Iguazú. Calquera portugués, calquera brasileiro entende seguramente como entendería calquera outra lingua románica, no sentido de que seguro, certo. Os Erasmus, eu xa teño comprobado, os Erasmus que veñen á nosa facultade de Vigo, eu xa teño comprobado, seguramente quedan todos cos ollos abertos, é dicir, quedan sorprendidos, que significa o contrario do que eles esperaban. É dicir, cousas que a nos parecen normais, pois tamén, cando oen, seguramente non podemos, entón quedan sorprendidos, pero unha mínima posibilidade había, digo, continúa habendo, pero eles creen que o seguramente tenden a interpretar de maneira literal, é unha rareza, é unha rareza. Sí, realmente é dicir, o fenómeno de... O significado original, non, o medieval é o de certeza. É realmente isto é unha innovación que se dá nas linguas do Estado español. Evidentemente, pois, hai un claro componente de contacto lingüístico, porque o seguramente do catalán pois, tamén ten este significado, o seguramente do galego, e mesmo en vasco hai unha forma que é segur-aski, que tamén indica dúbida. Entón, sí, hai un... Non é un fenómeno tan raro, non? O sans dut do francés, pois tamén ten esa debilitación, non? Acaba expresando unha dúbida máis que unha certeza, ainda que literalmente significa literalmente pois tería a lectura contraria, non? Sí. Sí, é dicir, os usos modais son os usos modais de certeza neste caso, non? Que era o significado que tiña na Idade Media, o seguramente en galego. E danse, pois, con moita antelación con respecto ao que pasa en castelán. Xa desde os primeiros textos, pois, teñen este significado. O contacto sería polo galego, polo menos diacrónicamente.
A ver, eu que sei... Non, a ver, os adoeros en mente estúdanse un pouco na liña isto que comentaba das tradicións discursivas, ao final non ten moito sentido estudalos en linguas individuais, non? Son un fenómeno interlingüístico, intercultural, por exemplo, os adverbios en li do inglés, pois este ASCII do euskera, pois realmente formas do neerlandés tamén, pois pódense entender dentro dunha cultura europea compartida, e de feito pois os usos xa máis discursivos, non, aínda que os modais pois aparecen xa na Idade Media, os demarcadores do discurso, pois non sei, naturalmente, non, que non significa de maneira natural, non, senón que é un marcador da enunciación. Pois isto é algo que acontece nas linguas europeas no século XIX, acontece de maneira paralela, non é dicir, que é unha evolución que sí, que ten peculiaridades en cada lingua, pero que é sobre todo pois, interlingüística. Non? É simplemente o valor de dúbida de seguramente, creo que en neerlandés o seker, que ten o mesmo étimo, pois pode ter tamén esa ambivalencia con forma de certeza e incerteza, pero, digamos, dentro das linguas románicas creo que está circunscrito ao Estado español, por iso falo de contacto lingüístico co español. Co español porque é o que está en contacto coas outras tres linguas, non? Non sei se é unha innovación do español ou de outras linguas. Eso xa non sei. Pero, bueno, os influxos son asimétricos, non? Ou do galego, se é suficientemente antigo. Sí, no, pero o uso dubitativo non é medieval, O uso dubitativo non é medieval. Na Idade Media seguramente tiña valor de certeza. Digamos que durante a Idade Moderna, claro, en galego non o temos documentado, pero en español sí, é na Idade Moderna cando aparece este uso de dúbida. Vale, pois entón é máis sí, pero o mellor non me expliquei moi claramente. Non, entón é máis probable que sexa a influencia do español o uso en galego e non ao revés. Sí, sobre todo porque son formas cultas, non? Que evolucionan, que ao final se acaban espallando moito na lingua falada, pero que, digamos, o seu terreo é o rexistro máis culto e escrito, non? Alguna pregunta máis? Non? Entón, se non hai máis preguntas, agradecemos a vosa presencia e adiamos para